Celebramos, buenos días a todos, celebramos la sesión ordinaria del Pleno da Corporación xoves 31 de xaneiro de 2019 ás 9 horas. A primeira parte, que é a parte resolutiva, o primeiro punto do orden do día é a aprobación se procede dos borradores das actas das sesións anteriores. Pleno extraordinario urxente do 14 do 12 de 2018 e pleno ordinario do 28 do 12 de 2018. Aprobado por unanimidade. O segundo punto do orde do día é dación de conta do informe de Tesorería Municipal do cuarto trimestre do 2018 de cumprimento de plazos de morosidade. Lei 15/2010. Emitido informe de Tesorería Municipal do cuarto trimestre de 2018 en cumprimento da Lei 15/2010, dase conta ao pleno do contido do mesmo e proceder e ordenar a súa publicación do extracto no anuncio na web do Concello de Arteixo. Para a toma de razón. O terceiro punto do orde do día é ratificación da resolución de Alcaldía Presidencia número 43/2019 relativa á complementación dos requisitos efectuados pola Deputación Provincial relativos ás axudas incluídas no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos de competencia municipal incluídas no Plan Único de Concellos POS+ 2019. Data 14 de decembro de 2018, o Pleno da Corporación do Concello de Arteixo, en sesión extraordinaria urxente, aprobou a participación do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, o Plan POS+ 2019, presentando a documentación relativa da subvención a través da plataforma Sutel. Previo requerimento da Deputación Provincial, acórdase por medio de decreto da Alcaldía aprobar a corrección da achega provincial 2018 onde di 263.357,9 euros, debe decir 263.357,99 euros. En segundo lugar, aprobar o proxecto corrixido da obra urbanización en a avenida Arsenio Iglesias, incluída no Plan Complementario POS+ 2019, e aprobar a corrección do anexo cuarto do mesmo expediente. En segundo lugar, dar conta ao Pleno para a súa ratificación. Procedemos á ratificación. Votos a favor? Unanimidade. O punto número 4 do orden do día é proposta de modificación da ordenanza fiscal número 6, reguladora da tasa pola prestación do servicio público de suministración de auga potable a domicilio, suministración de auga no polígono industrial de Sabón e outras actividades conexas a este servicio do Concello de Arteixo. Dictaminado pola Comisión Informativa de Asuntos Económicos celebrado o día 28 de xaneiro de 2019, sométese a consideración do Pleno se procede a aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal número 6, reguladora da tasa pola prestación do servicio público de suministración de auga potable a domicilio, suministración de auga no polígono industrial de Sabón e outras actividades conexas a este servicio do Concello de Arteixo, cuxo texto íntegro queda redactado da forma que se incorpora no dictamen. En segundo lugar, expoñer o presente acordo no tabuleiro de anuncios do Concello durante o prazo de 30 días e anunciar a dita exposición no Boletín Oficial da Provincia, así como nun dos diarios de maior difusión da provincia para os efectos previstos na Lei de Facendas Locais. Terceiro lugar, a presente modificación da ordenanza fiscal comezará a aplicar o día 1 de xaneiro de 2020 e unha vez publicado no Boletín Oficial da Provincia, acordo aprobatorio definitivo xunto co texto íntegro da mesma. Miren, nós queremos, por suposto, que o tecido empresarial do noso Concello teña certas ventaxas fiscais e, polo tanto, se estas van encaminhadas a beneficiar o que é a actividade económica e, polo tanto, a creación de emprego sostible sempre, pois imos, evidentemente, a votar a favor desta modificación. Pero, unha vez máis, manifestar que non nos gusta nadiña que tanto a interventora como, neste caso, o Departamento de Intervención e o de Tesorería, lles advirtan unha vez máis do pouco ou escaso ou nulo tempo que teñen para estudar este tipo de cuestións en profundidade. E unha vez máis, vostedes prácticamente non lles deixan ese tempo. Por outro lado, tendo ese tempo e tendo incluso os membros da oposición un poquinho máis de tempo para estudar a documentación que se traslada nesta proposta, que evidentemente creemos que sexa
certa e real, pois poderíamos aproveitar tamén a facer algún tipo de modificación ao respecto para conseguir un tipo de ventaxas fiscais tamén para empresas pequenas e de mediano tamaño, non? E por que non, pois tamén intentar facer algunha modificación máis encamiñadas hacia mellorar determinadas situacións familiares ou económicas, non? Dito isto, confiando que vostedes, pois, según vai avanzando estes meses, pois poidan facer algunha proposta de cara ao que comentábamos antes. Por lo tanto, bueno, pois, como decía ao principio, reiterar o noso voto a favor. Gracias. Sí, bo día. Un pouco tamén nesta liña que comentaba a portavoz de Terra Galega, a min tamén me gustaría lembrar que o BNG cada vez que se debateron ou se trouxeron modificacións da ordenanza, tanto da de suministro de auga como da de saneamento, presentou alegacións ou propostas para mellorar estas ordenanzas na súa aprobación inicial e definitiva, non? Por tanto, son coñecidas esas propostas e un pouco tamén para deixar constancia aquí, a min pareceme ben que se introduzan novos parámetros para consumos superiores a 600 metros cúbicos, antes chegaba a máis de 90 metros cúbicos, mas o que vexo unha clara discriminación en todo isto é que as empresas que neste caso teñan consumos superiores a 600 metros cúbicos van pagar o metro cúbico de auga 7,11, mentras que as que teñan consumos por exemplo, superiores a 25 metros cúbicos e hasta 45, hai un montón de negocios no Concello de Arteixo, negocios pequenos, peluquerías, tendas, etc., que seguramente están nestes parámetros, van a pagar a 0,77, é dicir, máis cara, non? Entón, eu creo que esas persoas que teñen eses negocios de consumos non domésticos, en moitos casos son autónomos que crean emprego, que pagan os seus tributos en Arteixo e que, polo tanto, non deberían ser discriminados contra o asentamento de empresas máis potentes e que tamén teñen máis recursos para pagar, non? Polo tanto, creemos que se debería de buscar unha alternativa a que houbera un prezo establecido e igual para todos estes consumos non domésticos, ser posible, si é posible, e que non se discriminara deste xeito, xa digo, a pequeniñas empresas ou autónomos que van pagar o prezo da auga bastante máis caro que algúns grandes consumidores, non? Por outro lado, esta modificación que se fai aquí tamén é contradictoria coa de consumos domésticos, non? No de consumos domésticos, por exemplo, priorízase o aforro de auga. Sei que, evidentemente, as empresas non poden estar neses parámetros, porque, evidentemente, unha empresa, como algunha que tivemos aquí, lembro os webs agora, pois, evidentemente, para poder funcionar ten que facer un consumo moi elevado de auga, non? Mais creo que se debería de buscar unha igualación neses parámetros, non? Por outro lado, xa temos comentado aquí máis veces que a cuota de disponibilidade do servizo dá igual se eres moi grande ou moi pequeno, é a mesma, páganse 11 euros, e tamén o tema da cuota trimestral de mantemento e reposición de contadores. Non nos pedíramos aquí xa hai tempo que se miraran os calibres dos contadores. Por exemplo, hai ordenanzas de outros concellos nos que se paga en función do calibre do teu contador. Non é o mesmo un calibre de unha carnicería, por poñer un exemplo, que o calibre que pode ter unha grande empresa, como pode ser a Coca-Cola, que non está sentada aquí, pero que nos pode sonar a todos, non? Entón, eu creo evidentemente que tamén debería de haber esa diferenciación, non? E aquí fais unha táboa rasa. Entón, primeira cuestión, eu creo que hai que dar unha volta, e creo que o repetimos por cuarta vez, a toda a ordenanza fiscal. En segundo lugar, hai que recoller as especificidades dos negocios, porque todos e cada un, sexan do tamaño que sexan, crean vila e crean riqueza aquí e crean postos de traballo, e a todo o mundo lle costa chegar a fin de mes e sacar o seu negocio adiante. Polo tanto, ten que haber unha igualdade
no trato que fai esta administración. E non estamos, por suposto, de acordo en que un grande consumidor pague o metro cúbico da auga moito máis barato que o vai pagar outro negocio pequeno que está sentado aquí e que paga os seus impostos aquí. Creo que nese sentido deberíamos de buscar unha alternativa a que cando menos pagasen o mismo. Xa non digo menos, pero digo que cando menos pagasen o mesmo. Hai exemplos de ordenanzas en concellos non demasiado lonxe daqui que teñen ese tipo de tarifas. Eu creo que podría ser un bo exemplo, miralo, e, polo tanto, noto certo apuro en todo isto e creo que poderíamos telo feito moitísimo mellor. Grazas. Sí, bo día. Anunciar o voto afirmativo do Partido Socialista a esta modificación. Dende o noso grupo non vamos a poñer inconveniente, nin vamos a ser traba para que podan asentarse, podan facer actividade empresas, grandes consumidores de auga e, polo tanto, ser competitivo con respecto a outros concellos que están no noso entorno e, polo tanto, non vamos a deixar de votar a favor desta proposta. Si é certo que, estando na mesma línea que planteaban as compañeras da oposición, dá a sensación de que isto chega con moita premura e sen facer un estudio completo da ordenanza fiscal e dos precios que se aplican aos consumidores de auga en Arteixo, neste caso, os que non son non domésticos. É certo o que dice Silvia Seixas, non é normal que un local pequeno que consuma pouco pague auga a 0,77 que un gran consumidor vai a pagar a 0,71. Eu creo que é unha anomalía que debemos de subsanar e que debemos de falar. En ese sentido, sí me gustaría que houvese tamén o compromiso por parte do Grupo do Goberno de sentarse a falar deste tipo de cuestións, porque tamén é certo que este pobo está formado tamén por eses pequenos negocios que son os que manteñen e dan vida e, ao final, son parte do noso texido social. E, polo tanto, non entenderían moi ben calquer tenda que haxa por Arteixo que este pagando a auga máis cara que un gran consumidor que precisamente, incluso hasta por metodoloxía medioambiental, non ten moito que ver, non? Sería casi o que dice Silvia ao revés. Os consumidores domésticos pagamos máis e subimos a tasa canto máis consumimos, e aquí sería o contrario. É comprensible que sexamos competitivos e que os grandes consumidores de auga teñan un precio axeitado a súa produción, pero ao mesmo tempo tamén facemos chamamento para facer modificacións en canto tamén a facilitar que o resto dos negocios do Concello, ainda que non sexan grandes consumidores, teñan un tratamento equitativo. Nada máis. Bos días a todo o mundo. Decir que o Ayuntamento de Arteixo neste momento está nun momento de transición. Temos sorte de estar na tormenta perfecta das inversións que pode haber en Galicia nos vindeiros anos. Falamos do Porto Exterior, falamos de empresas que están asentando no polígono de Sabón, que recordolle que moitas delas non tiñan auga potable neste momento e por iso tiñan unha ordenanza da Diputación que con auga non potable que era moi barata e a través da potabilización das obras que estamos facendo van a poder ter auga potable. Eso como primeira medida, é dicir, estamos adaptando ao Concello e estamos traballando para dotar ao Concello de unha auga que superará casi o suministro a máis de 100.000 personas de suministro para o Concello de Arteixo. Segunda medida, resulta-me extraño, non sei se se lembran, desde que este goberno decidiu municipalizar o Servicio Municipal de Augas, co apoio tamén da oposición nos procesos que estamos tendo contra a Aqualia, foron varias as rebaixas que tuvemos do precio da auga precisamente para os domésticos. Recordo o primeiro rebaixa en abastecemento para os veciños, digamos, normal, que se baixou o precio do primeiro tramo, ou do segundo tramo. Segundo, recordo que aceptamos unha alegación, unha suxerencia, e modificamos a ordenanza para que os pequenos comercios de Arteixo, aqueles que non teñen a auga como uso, tamén se lles baixou, co cual ese reequilibrio que ustedes solicitan xa foi tido en conta, e tuvemos unha rebaixa do servicio de alcantarillado. É certo tamén, e así o digo, que habrá que traballar nunha nova ordenanza de auga que atenda a todas estas novas demandas que estamos a ter. Estas grandes consumidores, fundamentalmente, son xente que no seu proceso industrial precisan agua como materia prima básica, por eso teñen esos consumos, co cual tamén as amortizacións
que teñen tamén reducen os costes de inversión, porque van ter un maior consumo, é certo, teñen maior demanda, pero tamén teñen maior consumo, co cual o retorno da inversión será máis rápido. Esperemos que o futuro de Arteixo este garantizado, esperemos que Arteixo teña traballo, esperemos que Arteixo teña futuro, e nós, desde aquí, os que gobernen, a partir de maio, pois que sigan traballando nesta línea, e, sobre todo, unha cousa que tamén o digo, é un pouco para a problemática da auga. Houve tempo onde houve unha mesa da auga, a nivel de Comunidade Autónoma de Galicia, integrada pola FEGAN e por Augas de Galicia, onde se intentou facer unha tarifa única de auga en Galiza. Ojalá cheguen a eso, e senón, entre todos os grupos, intentémoslo facer para o futuro de Arteixo e beneficiar a todos os veciños. Moitas gracias. Bueno, decir que a nivel de crecimiento empresarial, hoy es un día importante para el Concello de Arteixo. La aprobación de esta ordenanza facilita la implantación de lo que son un poco empresas grandes consumidoras de agua que entendemos que en el futuro esas empresas grandes consumidores de agua van a repercutir también en lo que es el beneficio también para los vecinos en el ámbito doméstico como en el ámbito incluso de lo que podrían ser el pequeño comercio o el pequeño empresario. Como decía mi compañero José Ramón, estamos en un periodo de transición. Efectivamente, estamos planificando agua para 100.000 habitantes y seguramente pues, en un futuro pues, haya que volvernos a sentar, plantear un poco exactamente cuáles son los consumos de agua y el coste que tiene lo que es el servicio y proceder efectivamente pues, a hacer las rebajas necesarias, rebajas importantes tanto al consumo doméstico como al pequeño tejido empresarial. Agradecer, esto sí que agradecimiento a todos los grupos de la corporación para la aprobación de la ordenanza, porque, lo vuelvo a decir, hoy es un día importante para el futuro de Arteixo y para el desarrollo empresarial que se llevará en los próximos años en este concello. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? O punto número 5... rectificación do acordo plenario de 28 de 12 de 2018 en relación á finca número 3 do expediente de expropiación denominado Paseo Fluvial en torno Mársenes Río Seixedo. E tamén pola Comisión Informativa de Asuntos Xerais do Pleno, celebrado o día 28 de xaneiro, sometes a consideración, se procede a rectificación do erro adoptado sobre o acordo en relación á expropiación para a execución das obras do Paseo Fluvial en torno Mársenes Río Seixedo, en Arteixo, no sentido seguinte, en relación á finca número 3 de titularidade privada, retirar a mesma da relación de bens e dereitos afectados por ser de titularidade do Concello de Arteixo. En segundo lugar, rectificar o acordo plenario de data 28 de decembro relativo á aprobación definitiva no relativo á relación de bens que deben quedar do xeito que se incorpora na táboa adxunta. Terceiro, rectificar o material padecido na página 8 do informe xurídico no sentido tamén incorporado no acordo. Cuarto punto, notificar o presente acordo da titularidade privada que se incorporaba. Quinto, facultar ao Concello de Obras e Servicios tan amplamente como sea necesario para levar ao apuro debido efecto o presente acordo municipal. E sexto, dar conta do presente acordo á Consellería de Área de Obras e Servicios Municipais para o seu coñecemento e toma en consideración e tramitación no seu caso do correspondente procedimento de inclusión dos bens e dereitos afectados no inventario de bens do Concello de Arteixo, así como as persoas designadas nas liñas anteriores. Intervencións? Procedemos entón a votación. Votos a favor? Sí. Bueno, agradecer na anterior, reconocelo, a Silvia na súa intervención do anterior pleno advertiu-nos do erro e agradecer o seu tema e simplemente, bueno, que quedou corrixido, tiña razón e quedou corrixido, nada máis. Moitas gracias. Vale, procedemos a volver a facer a votación. Votos a favor? Abstencións? O punto número 6 é aprobación definitiva se procede do proxecto de expropiación urbanística polo sistema de tasación conxunta para a execución de planeamento na intersección Travesía de Meicende ca Rúa Valladolid. Ditaminada pola Comisión Informativa de Asuntos Xerais do Pleno celebrado o día 28 de xaneiro, sometes a consideración se procede a desestimación das alegacións formuladas por titularidade privada en relativo aos bens afectos á propia expropiación. Terceiro, formular a aprobación definitiva ao proxecto de expropiación por tasación conxunta para a execución do planeamento na intersección da Travesía de Meicende coa Rúa Valladolid.
Cuarto punto, proceder a notificación individualizada da presente resolución á interesada, otorgándolle un plazo de 20 días para que poida manifestar por escrito a súa disconformidade coa valoración establecida. Advírtese que o acordo de aprobación definitiva do expediente de tasación conxunta implicará a declaración de urxencia da ocupación dos bens e dereitos afectados, o que implica que os terreos poderán ser ocupados unha vez abonado xusto e precio no seu defecto con sinal o precio. En quinto lugar, as actuacións do expediente expropiatorio entenderase en primeiro lugar que os propietarios do ben ou titular do dereito obxecto da expropiación, polo que se pon de manifesto a conveniencia de presentar certificacións registrais e demais documentos que acreditan a titularidade dos bens e dereitos afectados, advertindo que o pago únicamente se realizará a favor dos titulares registrais do dominio ou no suposto de fincas que non figuran inscritas co titular segundo os títulos justificativos do seu dereito completados con certificacións negativas do registro da propiedade. No resto dos casos, procederase a consignar a Caixa Xeral de Depósitos o importe dos xustos precios das fincas. En sexto lugar, convocar a titular dos dereitos e bens afectados para proceder ao pago do importe da valoración, segundo a data e os datos que se incorporan no propio acordo. En sétimo lugar, publicar a convocatoria para o pago do importe da valoración establecida e levantamento da acta de ocupación de conformidade co disposto no artigo 49 da Lei de Expropiación Forzosa do Regulamento. Oitavo, delegar no Concello de Obras e Servicios Municipais do Concello de Arteixo as facultades que os efectos da convocatoria para o pago do importe de valoración establecida a lei atribúe ao alcalde presidente, facultando para levar a cabo cantas xestións e realizacións de datos sexan necesarias para a execución do presente acordo. Noveno punto, designar como representante da Administración nas presentes actuacións a Secretaria Xeral do Concello e o suplente ao xefe de Servicios Xerais. En décimo lugar, dar conta ao presente acordo a Concellería de Área de Obras e Servicios Municipais para o seu coñecemento, toma de consideración e tramitación, corresponde ao procedimento de inclusión dos bens afectados no expediente no inventario de bens do Concello. En 11º lugar, dar traslado ao Departamento de Intervención e Tesorería aos efectos oportunos. Neste punto se incorpora a referencia ao acordo adoptado na Xunta de Goberno celebrado o pasado día 30 en canto ao expediente de modificación de crédito 4/2019, transferencia de crédito número 2/2019, para dotar de crédito adecuado e suficiente este acordo por importe de 40.000 euros. En último lugar, dar traslado ao Departamento de Intervención en relación á relación de bens que se incorporan na táboa xunta, sen especificacións. Procedemos entón á votación. Votos a favor? Abstencións? O punto número 7 é adhesión ao protocolo xeral de actuación entre a Xunta de Galicia e a Federación Galega de Municipios e Provincias para fomentar a implantación e fixación de empresas en Galicia mediante a creación da iniciativa Concellos Donin Business Galicia do 10 do 2017 e a súa adenda do 13 do 12 do 2017. Dictaminado igualmente pola Comisión Informativa de Asuntos Xerais do Pleno, celebrado o pasado día 28 de xaneiro, sométese a consideración do Pleno, en primeiro lugar, a aprobación da adhesión do Concello de Arteixo ao protocolo de actuación entre a Xunta de Galicia e a FEGAN de data 10 do 2017 para fomentar a implantación de empresas en Arteixo mediante a iniciativa Concellos Doing Business Galicia. Segundo lugar, asumir os seguintes compromisos previa tramitación dos correspondentes expedientes. Medidas fiscais, en primeiro lugar, aprobar mediante acordo plenario de modificación da ordenanza fiscal reguladora do IBI para establecer unha bonificación potestativa de ata o 95% da cota íntegra do imposto a favor de inmobles urbanos nos que desenvolvan actividades económicas que sexan declaradas de especial interés ou utilidade municipal por concorrer circunstancias de fomento do emprego, nos supostos de novas actividades ou de ampliación destas que implique creación de empleo. Segundo lugar, aprobar mediante acordo plenario a modificación da ordenanza fiscal reguladora do IAE para establecer unha bonificación potestativa de ata o 95% da cota para os suxeitos pasivos que tributen por cota municipal e que desenvolvan actividades económicas que sexan declaradas de especial interese ou utilidade pública por concorrer circunstancias de fomento do emprego nos supostos de novas actividades ou de ampliación destas que impliquen creación de emprego. En terceiro lugar, de medidas fiscais, aprobar mediante acordo plenario a modificación da ordenanza fiscal reguladora do ICIO para establecer unha bonificación potestativa igualmente de ata 95% para as construcións, instalacións ou obras que sexan declaradas de especial interese ou utilidade municipal por concorrer circunstancias de fomento do emprego, nos supostos de novas actividades ou de ampliación destas que impliquen creación de emprego. A continuación, en relación coa bonificación potestativa ata o 95% no IBI, IAE ou ICIO, nos supostos de especial interese ou utilidade pública por concorrer circunstancias de fomento do empleo, establecerase os seguintes tramos. Ata o 95% pola creación de máis de 20 postos de traballo, canto menos a 75% pola creación de entre 11 a 20 postos de traballo e canto menos o 50% pola creación de ata 10 postos de traballo. As medidas de carácter fiscal comprometidas deberán manterse canto menos 3 exercicios orzamentarios.
En relación ás medidas urbanísticas, establecen as dúas seguintes. Primeiro, un compromiso de resolver as solicitudes de licencia de obra maior nas que o peticionario sexa unha empresa ou un autónomo para a construción dunha edificación destinada a primeira implantación ou actividade no plazo máximo de 30 días naturais desde que o Concello dispón da documentación completa de todos os informes sectoriais preceptivos. En segundo lugar, o compromiso en materia de solo empresarial de fixar prezos competitivos nas parcelas establecendo bonificacións sobre os mesmos que variarán segundo a zona do territorio onde estén ubicados e ofrecer ás empresas a posibilidade de acudir á figura xurídica do dereito de superficie. En terceiro lugar, dá traslado á Tesorería Municipal os efectos de iniciar os trámites necesarios para a modificación das ordenanzas fiscais sinaladas no contido do protocolo e, por último lugar, unha vez os acordos necesarios para dar cumprimento aos compromisos fiscais urbanísticos asumidos, comunicar á Xunta de Galicia e á FEGAM para adquirir a condición de Concello Doing Business Galicia. Si, moi brevemente anunciar o noso voto a favor. Creemos que é un paso positivo, pero que fan falla moitos máis para favorecer a inversión e crear emprego real. Non? Ao final do que se trata é de que as nosas empresas xa instaladas pois teñan e sexan competitivas, pero que tamén Galicia sexa un atractivo para que outras empresas tamén radiquen na nosa terra e poidan levar a cabo os seus proxectos. Polo tanto, unha vez máis, recalcar ese voto favorable, agardar que isto non se quede só no esforzo dos concellos, no caso de Arteixo, que nos estamos adherindo e digo esforzo por esas bonificacións que se fala do IBI e ICIO, e que a Xunta de Galicia, que recordemos ten as competencias en materia de emprego, teña unha implicación absoluta nos pasos que se deben dar para complementar esta iniciativa. Non? Polo tanto, pois, o dito, o noso voto vai ser favorable. Sí, nós tamén imos votar a favor deste protocolo que asinou a Xunta de Galicia e a FEGAM xa a finais do ano 2017. Gustaríame tamén chamar a atención, hai algunhas cuestións do propio acordo, a pesar de que está, como digo, asinado polo presidente da FEGAM. Eu creo que non é tampouco positivo, non? Que quen non se adira a este tipo de convenios sexa castigado a hora de pedir subvencións ou axudas á Xunta de Galiza, e a min gustaríame que este tipo de protocolos que no fondo obrigan daquela maneira aos concellos a que se adiran, pois porque senón non poden concurrir a determinadas axudas, viñeran acompañados tamén dun cambio no financiamento das administracións locais. Non? Eu creo que esa é unha asignatura pendente tanto do Goberno do Estado como do Goberno da Xunta de Galiza, que cada vez recurta máis as axudas e permite ou obriga aos concellos a asumir máis compromisos económicos. Vexase, por exemplo, todo o tema de investimentos que temos que estar facendo en centros educativos cando é unha competencia deles, ou en ámbito sanitario, que tamén é unha competencia da Xunta de Galiza. Non? Por lo tanto, eu creo que os concellos están facendo grandes esforzos, verdade, para poder desenvolverse e para poder crear emprego e poder ter empresas, mas iso, a Xunta de Galiza ten aí asignaturas pendentes para suplementar toda esa perda de recursos, non? Que logo tamén asumimos os cidadáns individualmente, porque a nós sí que nos suben determinados impostos, non? Cando temos que pagar. Pola nosa banda, xa digo, imos votar a favor. Gustaríame que no momento en que se revisen as ordenanzas das que se fala aquí, tamén se tiveran conta, quero deixalo aquí, decilo hoxe, pero no seu momento xa o farei, cando falemos da modificación destas ordenanzas do ICIO e dos IBIs, quero que se teñan en conta tamén outras casuísticas importantes que se dan neste concello e que creo que tamén hai que atender. E ocórreseme agora, porque outro día tive unha conversación con unha persoa sobre este tema. Isto afecta aos solos industriais, mas nós tamén temos algún tipo de actividade que se desenvolve no noso término municipal que non é exactamente en polígonos industriais, pois que teñen que pagar tasas importantes e as licencias urbanísticas bastante caras, non? Pois, por exemplo, para poñer un invernadoiro e poder desenvolver unha actividade agraria. Está se me ocorrendo agora, non? Eu creo que hai que revisar ese tipo de cousas, hai que fomentar tamén
que pequenos autónomos poñan en marcha proxectos como é o da agricultura, moitas veces ademais ecolóxica, e polo tanto hai que revisar esas tasas tamén para que teñan ou obteñan algúns beneficios que lles permitan poñer en marcha os seus negocios pois con menos corda no pescozo, non? Moitas grazas. Gracias, señor alcalde. Tamén anunciar o voto afirmativo do Grupo Socialista a adhesión a este protocolo firmado entre a Xunta de Galicia e a Federación de Municipios e Provincias de Galicia para favorecer a implantación de empresas, de grandes empresas ou grandes proxectos empresariais no seu territorio sempre e cando haxa unha contraprestación na creación de postos de traballo que creo que é moi necesaria en concellos como o noso. Precisamente non chega só con abaratarlle ou casi deixarlle gratuitos os impostos locais, senón que creo que tamén hai que facer un esforzo, e neso hai que conseguir, ademais, que a Xunta de Galicia comprenda dunha vez por todas que ten que involucrarse no mapa formativo tamén de Galicia e do noso concello, en este caso, para precisamente favorecer que cando surdan esos postos de traballo a xente de Arteixo poda formarse en aquelas materias das empresas que se van a implantar aquí e, polo tanto, o concello ten unha labor importante tanto de convencer a Xunta de Galicia que se introduzca a formación en materias nas que este concello e pode ser fomentar os postos de traballo, como tamén desde o propio concello tamén favorecer a información aos cidadáns para que as novas xeracións podan acceder a eses postos de traballo que ofrecen as empresas que están implantadas e que poden implantarse próximamente no noso concello gracias a este tipo de medidas. Simplemente, decir eso, tamén afondar no que dice Silvia, que é certo que fan falta modificacións sustanciais que non fan que só sexamos os concellos os que asumimos este tipo de custes económicos, porque ao final as chegadas de empresas dan emprego e dan riqueza a algunhas familias, pero xeran tamén a capacidade ou a necesidade de ter que facer inversións, dotar de servicios e infraestructuras aos cidadáns e esas empresas, e, polo tanto, eso se nutre, evidentemente, dos impostos non só dos cidadáns, sino tamén destas empresas. Polo tanto, a Xunta de Galicia pode pode loitar contra o dumping que sucede co tema das empresas que se queren situar, en algúns casos, fora do noso territorio, incluso fora do territorio español, pero tamén ten que dotar os concellos de capacidade económica para poder afrontar os custes que fai unha administración que é máis cercana aos cidadáns e que ao final cubre casi todas as necesidades cando se ve obrigada a elo. Por lo tanto, facer ese chamamento tamén e facer incluso tamén un chamamento a que algún día aqueles que fan política máis arriba do que facemos nos concellos e seguramente máis arriba incluso do que se fai no Congreso dos Diputados se lle poña freo a isto do dumping empresarial e que non teña que ser unha loita de ver como conseguimos traer empresas a cambio de que non paguen impostos, posto que a brecha que existe entre os cidadáns e os empresarios cada vez é máis elevada, os grandes empresarios, os grandes poderes económicos. Por falar así, últimamente está moi en liza todos os informes que salen dicindo que a desigualdade entre ricos e pobres cada vez é máis elevada, que a brecha cada vez se fai máis longa e dá a sensación de que encima todos aqueles que facemos política pensando en traer a riqueza cara a nós estamos fomentando este tipo de cuestións que deberán de ser subsanadas precisamente por aqueles que están nos ámbitos internacionais para non permitir que entre nós fagamos unha competencia desleal e que todo ao final vaya precisamente a custe dos cidadáns que estén cada vez máis empobrecidos. Nada máis. Sí, bueno, pois agradecer o voto favorable da oposición, manifestar tamén, evidentemente, o noso voto favorable, e dicir, bueno, que Arteixo vai empezar a formar parte e que é un exemplo que no que deberíamos traballar todos que os acordos entre a FEGAN e a Xunta. Chegar a acordos de consenso que garanticen o futuro
de Galicia, creo que é algo bo que temos que traballar entre todos, agradecer o seu voto e esperemos que a través destas medidas sexan máis as empresas que se instalen no Concello de Arteixo nun futuro. Moitas gracias. Podo apuntar unha cuestión que me quedou no tinteiro. A min, xa que hoxe parece que é un día de esforzo, non, desta administración local, pero estamos falando de outras que tamén están adheridas, tanto na ordenanza que aprobamos anteriormente, que vai haber aí, eu creo que un esforzo do Concello de Arteixo por ese abaratamento da auga que ademais compramos a outra entidade, vamos, a outra empresa, aínda que é pública, e agora co tema das bonificacións do 95%, a min tamén me gustaría facer desde aquí unha chamada, algo que comentaba agora Martín e que me gustaría complementar, non? Facer unha chamada precisamente a esas empresas que se van a beneficiar dos recursos das administracións públicas de recurtar, agardo que non sexa recurtar, pero desde logo de ter que facer moitos máis números a hora de prestar determinados servizos, non, para que creen empregos de calidade e que a ver se conseguimos que os traballadores que teñen nómina non sexan traballadores pobres, é dicir, que eles tamén se esforcen o mellor en gañar, pero en gañar menos, no sentido de que pagan mellores salarios e os traballadores e as traballadoras poden ter mellores prestacións de todo tipo, non, tamén de conciliación e de salario. E por último, tamén me gustaría que as administracións estiveran vixiantes a todo este tipo de bonificacións e todo este tipo de recurtes de recursos públicos para que non acontece o que está acontecendo desgrazadamente na comarca da Coruña, non? Inflar as empresas moitas veces de recursos públicos, non facer absolutamente ningún control sobre como se utilizan eses recursos públicos para que cando lles dá a gana ameacen con pechar e botar á rúa a cento de traballadores e condenar a centos de familias, non? Polo tanto, creo que a administración autonómica e a administración local ten a obriga de estar vixiante de que se fai estes esforzos, esas empresas teñen que cumprir na creación de postos de traballo, na creación de empregos de calidade e en que esas empresas se asenten no territorio o máximo, desde logo, posible, non? Grazas. Contestando tamén a Silvia, decir que esta administración, a parte que lle corresponde, asumo o reto de controlar esas empresas. E, desde logo, cando nos vamos a aprobar esas bonificacións, tentaremos que os empregos sexan de calidade e con nóminas adecuadas. Eso precisamente, de todas formas, garantir o empleo en Arteixo creo que é algo bo para todos e que o que non se debería é o que falou Martín. Desa loita a veces descontrolada que hai entre comunidades autónomas ou concellos ou estados por atraer a base de beneficios fiscais moitas veces que son dudosos. Simplemente agradecer o voso voto, que Arteixo teña o futuro asegurado e que ojalá todos que estemos aquí o día de mañán vexamos todo eso asentado e que Arteixo teña un pleno empleo. Moitas gracias. Bueno, pues hoy es el segundo acto importante del Concello de Arteixo en el día de hoy. Estábamos hablando, en ese sentido, muchas veces aquí lo estamos intentando desenvolver con outros concellos, además de distintos colores políticos, el eje industrial Carballo-Laracha-Arteixo, que creemos que va a ser pues, el eje industrial más importante de toda Galicia en los próximos años. A día de hoy, Carballo, Laracha, ya estaban acogidos a esta iniciativa Donning-Busning, con lo cual conseguimos que ese eje industrial, pues los tres ayuntamientos tengamos, en este caso, las mismas beneficios, vamos a decir así, para la implantación de empresas. El otro día se hablaba, en un artículo también de un periódico, del desierto industrial que se está creando en Coruña. Una situación preocupante que vemos las noticias de los últimos días, lo que está pasando con la empresa Alcoa, una situación preocupante que nos puede afectar a nosotros en fábrica de armas. La verdad es que bueno, pues el tejido industrial de la propia ciudad prácticamente
parece que va a una situación de desaparición y a hacer un desierto industrial. Aquí tenemos preocupación, efectivamente, por algunas de las empresas que están implantadas, pero con estas iniciativas que adoptamos hoy, con el futuro, con el desarrollo del polígono de Morás y lo que es el puerto exterior, entendemos que cuando se habla de un desierto industrial, pues entendemos que Arteixo va a ser una excepción, ¿no? Queremos, y lo vuelvo a decir en ese sentido, que efectivamente estoy totalmente de acuerdo con las palabras de Silvia, que debería haber un cambio en la financiación de las entidades locales, totalmente de acuerdo contigo. El Concello, igual que ha hecho el Concello de Carballo como Laracha, hace, vamos a decir así, un importante esfuerzo en estas bonificaciones. Es verdad que un esfuerzo durante 3 años a veces se debe perder un poco unos años para ganar mucho en el futuro. Y la implantación de empresas importantes en este concello yo creo que son los que garantizan ese futuro, ¿no? Cuando se hablaba de bonificaciones, las instalaciones agrarias a día de hoy tienen distintas bonificaciones fiscales también en este concello. Otra cosa es algunas de las cuestiones que nos habías referido. Nosotros estamos trabajando también intensamente con los fondos FEDER, los fondos DUSI, de una partida muy importante de agricultura ecológica. Eso es una de las líneas de actuación que la habíamos hablado también con vosotros. Y, lo vuelvo a decir, también lo dijo mi compañero, pues el principal futuro industrial pues va a estar aquí en Arteixo y yo creo que eso va a redundar al final en un beneficio tanto de captación de empresas, de generación de empleo, de riqueza para el concello y de mejora de la calidad de vida y de los servicios de nuestros vecinos aquí en Arteixo. Agradecer la votación también unánime y procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? El punto número 8 es moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Socialista sobre a reapertura da radio municipal. Grazas, bo día. As radios municipais son instrumentos de cohesión, de información e de participación que facilita a comunicación entre a administración municipal cos seus administrados, así como pon en contacto a veciñanza entre sí. Unha emisora municipal debe garantir unha información obxectiva e plural, así como favorecer a participación de calquera forza política, a asociación, sexa veciñal, cultural, deportiva, económica, etc., e a de calquera persoa individual, así como o fomento e normalización do uso do galego nas comunicacións públicas. Unha radio municipal fomenta a diversidade, a creatividade, o sentimento de pertenza, a convivencia, a memoria colectiva. En resumo, crea pobo. Radio Arteixo naceu un 23 de marzo de 1993 con esta vocación de servizo público, e cuxa programación, na súa meirande parte, era levada a cabo por veciños e veciñas de Arteixo, que con programas dedicados á literatura, ás músicas, ao folclore, aos usos e costumes de Arteixo, o coñecemento de outras culturas que conviven con nós no termo municipal, etc., xunto coa programación realizada da Dirección da Radio, que ademais de información local xerada no propio Concello informaba sobre saúde, nutrición, actividades de ocio e lecer, tanto de Arteixo como da comarca, e toda aquela información de interese para a cidadanía. En fin, unha programación que cubría as necesidades informativas e deleitaba día a día os múltiples ouvintes espallados polas 13 parroquias e mesmo en concellos limítrofes. Os comerciantes tiñan unha plataforma de publicidade, as asociacións daban a coñecer as súas actividades, os grupos políticos o seu espazo onde tanto estes como o goberno municipal explicaban o seu proxecto e rendían conta da súa xestión en entrevistas abertas, onde a veciñanza podía intervir telefónicamente sen filtros. Radio Arteixo, ademais de dinamizador da vida cultural e social, de pôr en valor a nosa historia e costumes, tamén era un motor económico do comercio, os servizos e da hostalería. Xa que daba oportunidade aos pequenos e pequenas empresarias de poder publicitar os seus servizos a través de cuñas publicitarias ou patrocinio unha sección da programación, medio efectivo, próximo de proxección extramunicipal e máis económico que realizar unha emisora comercial. Así, na ordenanza número 31 de prezo público por emisión da publicidade na radio municipal, no seu artigo 3 establecía as seguintes contías. Punto 1. Cuña publicitaria, 2,44 euros cuña, máis IVE, duración 20 segundos. Punto 2. Patrocinio unha sección, información meteorolóxica, cultural, sucesos, etc. 4,27 euros máis IVE. Punto 3. Realización dun programa como colaborador patrocinador, 6,11 euros máis IVE.
En definitiva, Radio Arteixo era un servizo público, un medio vivo e participativo, dinamizador da vida municipal, fomentador da nosa cultura, historia, até agosto de 2012, que despois dunha longa agonía morre por inanición coa promesa de volver a nacer como medio digital. Promesa que nunca foi cumplida e que dende o Grupo Municipal Socialista non vemos con bons ollos debido á brecha digital que existe e que privaría a gran parte da cidadanía de facer uso deste servizo público. Reclamamos a posta en marcha de novo de Radio Arteixo, o tempo que se abre unha plataforma digital na páxina do Concello na que se publiquen en podcast ou programas emitidos que poden ser subtitulados para que a comunidade sorda tamén poida gozar deles, e sexa lugar de comentarios, suxestión, etc. sobre eles. Certo é que houve problemas legais coa potencia de emisión e coa antena, que o Concello de Arteixo foi multado polo Ministerio de Industria, pero tamén é certo que non se deron os pasos adecuados para poder regularizar esta situación, ni que atender o requerimento de 9 de maio de 2011 emitido polo Ministerio. Pero tampouco se cumpriu o compromiso do Goberno Municipal formulado en Xunta de Voceiros de setembro de 2011 de buscar unha solución para mellorar e facer viable a continuidade de Radio Arteixo, xa que nese momento só é audible na parroquia de Arteixo e a súa programación redúcese basicamente a un fío musical. En febreiro de 2012, o Concelleiro de Réxime Interior anuncia en pleno a intención de realizar os cambios precisos para conseguir unha emisora municipal cultural na que poida participar todo o mundo a través das redes sociais. No Consello de Administración da Radio Municipal celebrado en marzo de 2012, o Goberno Municipal admite que a programación era basicamente un fío musical e adiantan a súa intención de potenciar as canles de comunicación municipal para chegar á Administración a veciñanza mediante as tecnoloxías digitais e desenvolver estrategias de promoción económica do Concello. No pleno de novembro de 2013 seguíase insistindo en que Radio Arteixo non estaba pechada, aínda que se escoita pouco, e coidouse moito de dar datas para a nova emisora digital que anunciaran. De feito, nos orzamentos de 2014 non había ningunha partida reservada a emisora municipal. Por todo isto, o Grupo Municipal Socialista do Concello de Arteixo presenta para a súa consideración e aceptación polo Pleno Municipal a seguinte moción instando a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, retomar o Consello de Administración da Radio Municipal con nomeamento dos seus membros para, a continuación, planificar a reapertura en analóxico da Radio Arteixo, así como o seu encadre na web municipal mediante a publicación dos podcasts da súa programación. Punto 2. Realizar os trámites necesarios para solicitar os permisos de apertura e dotación de frecuencias ante as autoridades competentes na materia para reabrir Radio Arteixo. Punto 3. Habilitar partida orzamentaria que cubra os gastos derivados dos traballos previos para a posta en marcha da emisora municipal. Punto 4. Realizar o deseño da plataforma digital para que complemente as emisións en analóxico. Pouco máis hai que engadir, simplemente decir que Radio Arteixo non era só unha radio municipal onde se poñía música ou había programas, sino que era un punto de encontro da cidadanía, era un punto de convivencia, era un espazo de creación tamén. Foi unha oportunidade para moita xente para sacar adiante a súa creatividade, enseñala aos seus veciños e incluso algunha persona de aí fixo a súa profesión. Grazas. Gracias, moi brevemente. A verdade é que pouco máis que decir sobre este tema, sobre esta moción que presentan os compañeros do Partido Socialista. Decir que estamos totalmente de acordo, que evidentemente desde a humildade asumimos os erros que puidemos cometer algúns cando nos tocou tareas de goberno, pero que vostedes tamén os asuman e digan claramente que foron vostedes os que pecharon a radio municipal, que como di a propia moción do Partido Socialista, houve aquí un compromiso nun pleno de que se buscaría unha solución encamiñada a cadar unha emisora municipal cultural. E miren, os veciños tamén deben saber que cos seus impostos se pagan a través de convenios anuais a medios de comunicación privados un total aproximado de máis de 120.000 euros anuais para publicitar algunha que outra cuestión do noso Concello, pero tamén para entrevistas ao señor alcalde en exclusiva e prácticamente pactadas. Polo tanto, creemos que, a parte dos argumentos que a propia moción reflexa, pois este é un argumento poderoso para que cambien a súa opinión e reabran Radio Arteixo e que se convirta no axente de movilización social que foi no seu momento e que aposten por xerar espacios de participación cidadana, de opinión pública e de opinión
política. Non? Polo tanto, reiterar, como dicía ao principio, o noso voto favorable. Gracias. Sí, bo día a todas e a todos. Completamente de acordo coa moción que presentou a compañeira do PSOE. Radio Arteixo, sí ou sí, non cabe outra opción, porque, como di a moción, a unha veciñanza, achega, digamos, a administración a todos os veciños e veciñas, e non había outra. Eso é o que lles molestaba a vostedes, que foran as asociacións, que foran os partidos políticos da oposición ali a falar e que se enteraran a veciñanza de que existía outra maneira de ver a política en Arteixo. E claro, como isto non lles gustaba, pois pecharona. Tamén había promesas de meter internet así de, online, plataformas online, e de eso non vemos resultado ningún a día de hoxe, non? Xa van moitos anos que se pechou Radio Arteixo e, claro, entre que a Radio Arteixo non vai por culpa, iba a decir gracias, pero non, por culpa de vostedes, os plenos son pola mañán, etcétera, etcétera, todo para que a veciñanza non se entere do que sucede no Concello. E por eso imos dar o noso voto a favor á moción. Pensamos que Radio Arteixo nunca se debeu pechar e por eso imos votar a favor. Nada máis. Bos días, outra vez a todo o mundo. Desde o respeto máis absoluto, empezamos en campaña electoral. Empezamos cunha moción propia de campaña electoral, donde hai que sacar, pois en maio os veciños decidirán e dirán que modelo queren de Concello. Isto digo porque aquí acusacións de non haber feito nada. Pois nós o que fixemos a de entrada foi que a multa que estaba pendiente no 2011 non fora tan grande, porque alguén deixou eso sin facer. Nós o que fixemos foi dotar este Concello dos medios de comunicación aos veciñanza e apostar por a transparencia, ben sea a través da grabación dos plenos, ben sea a través de todas as entrevistas, ben sea a través da publicación, porque tamén non marca a lei, é certo, de todos os acordos. Entonces entendemos que dentro das eleccións os grupos de goberno pois optarán dentro dos seus programas para incluir. Unha cousa tamén é certa, que modelo de radio queremos? Hai radios que están na nosa zona, porque tamén é curioso que concellos gobernados por certos partidos políticos que están na nosa oposición tampouco teñen a radio. Podemos ir a ayuntamentos, tampouco a teñen. Pero, que modelo de radio queremos? Aló presidente, modelo Oleiros, onde fala o señor Gelo e nadie máis. Queremos ese modelo, que é un modelo de transparencia maravillosa que lle costa aos ciudadanos e onde fala el solo e nadie máis que el. Ou queremos un modelo onde participen todos, pero ollo as intervencións, porque sabemos que algúns concelleiros tamén aquí, por participacións de veciños, quedaron imputados. Acordadevos, aquí houve concelleiros que nos precederon a nós que tuveron imputacións por participación nas radios de veciños, por insultos e agravios. É dicir, realmente a comunicación é necesaria? Sí, estamos todos de acordo. Que modelo? Como modelo? Segundo, o coste, porque agora, claro, e xa sei o que me vades dicir, agora en Arteixo temos cartos, digamos, pero aquí pasámoslas moi tal, e o gasto social que ao mellor costou esta radio nun momento determinado tamén non destiñamos para estas cousas, porque tamén todo vai dentro duns orzamentos. Só quero dicir que o orzamento aproximado que temos por repetidor para poder legalizar supera os 300.000 euros do repetidor da radio. Claro, o equipo de goberno que este aquí a partir de maio vai aceptar invertir 300.000 euros en poner un repetidor que atenda a todas as parroquias. Eu pregunto, cando se valoran todas esas cuestións, que é o prioritario? Que uso vamos facer desa radio? Porque se é unha radio que paguemos todos para que un alcalde fale o que lle dé a gana, vale. Se lle damos a apertura á cidadanía, en que condicións lle damos a apertura á cidadanía? Porque eu non me quero ver como concelleiro imputado porque un señor fale pola radio, e pasou a compañeros nosos anteriores aquí. Entón, teñamos claro o modelo. Aquí, participación, transparencia, comunicación, o que queirades. Non hai ningún problema. Pero tamén teñamos claro o modelo.
Por iso digo que é unha moción que sabedes que non se pode executar neste momento, que é unha moción electoralista que entendo perfectamente que a presentedes, pero que terá que decidirse a partir de maio. O equipo de goberno que goberna a partir de maio que faga. E eu simplemente dou ese dato. O repetidor, cerca de 300.000 euros de inversión. Queren os veciños de Arteixo gastar nun repetidor 300.000 euros? Plantémolo. E a partir de aí, vexamos. Moitas gracias. Sí, gracias. Empezando polo final, 300.000 euros pode parecer caro para un servizo público, un servicio que, por exemplo, nunha situación de emerxencia, podería dar avisos de evacuemos porque resulta que están caendo árboles ou teñamos cuidado de pasar por determinada estrada porque está cortada porque houve un desprendemento de terra, por exemplo. Eses 300.000 euros non sei en canto tempo se amortizarían se elimináramos todos os contratos de publicidade e de entrevistas pactadas nos medios de comunicación privados. Por exemplo, estes 300.000 euros poderían sacarse o mellor de outras partidas que non son prioritarias, porque xa empezamos cas prioridades. Que é mellor, comer ou facer tal? Non, eso é demagoxia. A ver, aquí hai determinadas prioridades que sí que é certo que comer é moi importante. Pero a información veraz é importante, a transparencia é importante, escoitar os veciños é importante. Eu na miña anterior etapa de concelleira participei nos programas de Radio Arteixo que tiñamos un día determinado, non recordo que día era, porque xa pasaron 20 anos, no que os grupos políticos íamos ali a dar conta. E si que é certo que a veces escoitaba as cousas que non che gustaba oír, porque entraban os veciños en directo, con chamadas telefónicas, cousa que despois, cando foron avanzando os tempos, con gobernos do PP, cada vez foi minguando esa inmediatez. Por exemplo, xa había que deixar as preguntas gravadas no contestador automático, non se podía entrar en directo, e non se daba a cara. Tanto a oposición como o goberno non daban tanto a cara frente á veciñanza. Nestes programas políticos, é certo que había un día o programa do alcalde onde falaba das súas cousas, do que fixera, do que non fixera dos seus proxectos. Pero tamén a oposición tiñamos a oportunidade de decir que o que estábamos a facer e criticar cando había que criticar a labor municipal ou alabar a labor municipal. Que modelo de radio queremos? Pois o que había, Radio Arteixo. Radio Arteixo, simplemente, no que collemos todos. No que a objetividade era bastante boa. Non era Radio Aló ou calquera outra cousa que me quera decir. Era un programa colaborativo que estaba vinculado tamén indirectamente, por certo, no baúl dos recordos, eu nunca tiro nada, calquera día eu terei que facer limpeza. Este boletín municipal, o BIN, era moi famoso e moi popular en Arteixo. Era outro medio máis, tamén, para comunicarse ca cidadanía. En él, por exemplo, aparecía a programación semestral. Aquí teño a programación semestral do primeiro semestre de 2018. E había un pouco de todo, información deportiva, había información sobre a biblioteca, a axenda, había programas como Entran para as augas, que era música e historia dos anos 80, música de películas coteleira, o Caimán, a cotelera, programas feitos pola cidadanía. E aquí participaban todos os departamentos municipais facendo o seu espazo. Servicios sociais tiña o seu día, tiña o seu espazo e falaba das actividades que iba a facer, deportes tiña o seu espazo, todos tiñamos espazo aquí. E o único que se pide é eso, que é electoralista. Bueno, pois vale, será electoralista. Pero é que resulta que xa en 2018, o ano pasado, en decembro, se non recordo mal, non. En algún momento xa falamos outra vez de Radio Arteixo tamén. Ahora mesmo non lembro exactamente. Pero o tema non é que esteamos en época electoral, non esteamos en época electoral. O Partido Socialista está en época electoral desde o final dunha elección hasta o seguinte. Porque na época electoral o que temos que dar conta é do que fixemos durante estes 4 anos. As propostas que fixemos e que cometemos erros, claro, todos cometemos erros tamén. Coincide ahora nas datas, vale, tamén podía ser electoralista, pois a moción que traemos ahora sobre a sanidade, é iso tamén electoralista.
Xa trouxemos máis veces moción sobre a sanidade, a moción que traemos sobre a violencia de xénero, xa perdimos la conta das veces que trouxemos as mocións sobre a violencia de xénero. O sea, a ver, que pasa? Que porque estamos acercándonos a maio temos que deixar de facer cousas? Non, así. E repito, a radio que queremos, Radio Arteixo, ese é o modelo que queremos, o que tiñamos, que por certo, ainda está colgado o regulamento do funcionamento de Radio Arteixo na web municipal, punto. Ben, pois se costa 300.000, empecen por aforrar os 120.000 dos convenios cos medios de comunicación, que só sale o alcalde, e son entrevistas pactadas. De todas maneiras, quero lle comentar que se os plenos se gravan é grazas ao BNG, que insistiu en que había que gravalos para que a xente, quen quixera, os vise. Efectivamente, botáronos fora máis dunha vez por ese motivo. Creín escoitar que agora había cartos, pero en certo momento non había cartos. O remanente nunca tan baixo estivo, como agora. O sea que, eu non sei se... Pois dígalle ao seu compañeiro que dixo que agora éramos quasi millonarios e eso. Entón, eu non sei a que radio... Mire, en Arteixo, señor Amado, en Arteixo hai xente que destaca no deporte, pero moito. Hai xente que destaca na música. Hai xente que... Esa xente non ten visualización. Radio Arteixo, como di a moción, creaba pobo. Creaba pobo. E a verdade é que era vida, porque, bueno, o comercio local, como tamén dixemos nunha moción anterior, crea vila, pero que Radio Arteixo creaba pobo. Todo está en si queremos crear pobo ou non crear pobo, ou simplemente escoitar ao señor alcalde cando sale 5 minutos nas cadeas pertinentes e oportunas, nada máis. Bueno, é que a verdad, as palabras tamén se toman por como se queren, dicir, escoitar directamente que a Radio Arteixo, emergencias, Radio Arteixo non sei que, hoxe en día, cunha radio que funcionaba con un horario de funcionario de 8 a 3 tamén é complicado. Quero dicir, hoxe en día, gracias, é manipulación de información que intenten que se encontraba. Home, hoxe, gracias a Dios, hai unha prensa libre, hai unha radio libre, vivimos nun país democrático onde o acceso á información, cada un lee o periódico que lle dá a gana e se entera as noticias, se usted garantizaba a información veraz dos veciños. Eso, gracias a Dios, existe un medio de comunicación de todo tipo, de toda ideoloxía, que a dan, e cada un lee a súa prensa, e co cual a veracidade cada un escoita a que queira e lee a que quere. O Concello, desde logo, non temos capacidade de manipular nada do que ustedes nos din que podemos manipular, porque hai periódicos de todo tipo e hai informacións de todo tipo. Xa non falemos dos benditos trolls de internet, donde hai xente moi especialista en saber manexalos. E falamos de cortes que se poñen nos plenos, que interesados, insultos que se fan, dicir, moitas cousas que se fan. O que estamos dicindo é que nós apostamos por a información do veciño. E esa información non ten por que pasar estritamente polo gasto de Radio Arteixo, que para nós é un medio non adecuado pos tempos que veñen de cara ao futuro. Que sí pode ser adecuado unha plataforma digital, sí pode seguir avanzando na comunicación aos veciños. Pero é unha cousa pasada. Proba delo é que moitos concellos onde ustedes gobernan non teñen a radio, nin a crean, precisamente polos problemas que dan. E se lle falo de electoralista vou dicir claro, se ustedes viron o desmantelamento das instalacións no ano 2016, nadie veu dicir nada. E ustedes viron como se desmantaron as instalacións. Nadie veu dicir nada. Que eu sei que isto a ustedes é unha cousa electoralista porque se acercan as eleccións e ten o seu calado. Si, eu entendo. E fan ben defendelo, porque lles interesa, lógicamente, desgastar o equipo de goberno. Ora, que a veciñanza de Arteixo, a día de hoxe, está máis informada que no ano 80 e algo, cando se creou Radio Arteixo, si, tamén. 93, pois está bastante máis informada a veciñanza no ano 93 ou no 2018 do que pasa no Concello que no 93, bastante máis. Porque, gracias a Dios, somos unha sociedade democrática que avanzamos. E, entre todas as cousas, pois sí, hai que darvos a razón, gracias a loitas como que logo ven pola grabación dos plenos ou a que podedes dar por outro tema. Ora, que sabemos máis do que pasa no Concello calquer veciño hoxe
que do 93 tamén. Que a Radio Municipal cumpriu a súa función? Sí. Que hai que seguir destinando diñeiro público para seguir mantendo un servicio que é un fío musical na súa maior parte, donde lle pagamos dereitos a SGAE, para que os veciños escoiten música. Home, eu participei ao principio de todo como concelleiro en Radio Arteixo, con entrevistas gravadas polo o que era o director de Arteixo, que está aquí, presente, e digo, que é o que había? Perdón, estou eu falando, por favor. É dicir, que é o que había? Eu estou dicindo, claro, eu apoio o traballo dos periodistas. Ora, nunha sociedade plural, a xente ten o acceso á información que quere. Non precisa dunha radio no formato que teñamos. Por iso digo que se defina o formato. Porque temos exemplos de radios municipais que son bastante cuestionables. É pagado con diñeiros públicos. Moitas gracias. Eu só quero dicir ao goberno municipal, mire aí, mire a esa xente, brecha digital, dixémolo na moción. Desafortunadamente a brecha digital está presente e esta xente, se non ten unha radio, non pode poñerse o día. Esta xente non ten internet, non ten Facebook, non ten Instagram, non ten Twitter. Esta xente, a nosa xente maior, escoitaba a radio, escoitaba os plenos na radio, mantíñase informado, e escoitaba o neto do seu veciño que estaba facendo un programa de radio. A xente maior non ten internet. Miña nai non ten internet. Miña tía sí, pero miña nai non ten internet. E non sabe usalo, e non quere saber usalo. E guíanse pola radio. Simplemente eso. Comunicación para todos. Eles tamén, necesitan comunicarse, teñen dereito. Presupoñer que esta xente non ten internet é moito internet, porque eu conozco a Pepe de Paula, que cando conocido ten WhatsApp, ahora xa ten Pepe WhatsApp. Bueno, pero entonces hai de dicir que esta xente non ten. Hoxe, segundo, a través da Consellería de Servicios Sociales da parte de maiores, fanse cursos de internet precisamente para maiores, para o manexo das novas tecnoloxías que están tendo moito éxito. Miña tía, que non sabía o que era o Skype, fala todos os días cas súas fillas en Suiza polo Skype. É dicir, a xente, gracias a Dios, evoluciona. A xente, gracias a Dios, ten información. A xente, gracias a Dios, cada día menos burro. E cada vez, e aí é a diferencia ideolóxica, cada vez necesito menos radios municipales e entes públicos que gobernen a xente como se facía no franquismo. Hoxe hai prensa libre e hai goberno e hai comunicación libre, nada máis. A transparencia hoxe hai, gracias á loita democrática de todos, hoxe hai máis transparencia e máis comunicación da que tiñan antes. Eso que estamos a dicir. Hoxe calquer persona se entera de máis do que pasaba antes, cando naceu esta radio. E o que estamos dicindo é que gracias ao papel dos medios de comunicación e os grupos empresariales tes todo tipo de comunicación e podes escoller o quen queres escoitar. Non é como antes que tiñas que escoitar só a un. Hoxe escoitas o que queres. E iso é unha virtud neste país que temos que defender entre todos. Moitas gracias. Bueno, yo estoy horrorizado y espantado de la defensa que se ha hecho sobre la radio municipal. Se ha dicho, ¿qué modelo de radio queremos? El que había antes. El modelo del siglo XX, quieren ustedes. Estamos en el siglo XXI. Mire, de la gente que está aquí presente, yo creo que Orlando, hiciste los cursos de informática del Concello, José Luis también creo que hizo, Pepe, de la gente que está aquí, por lo menos hay 3 o 4 personas que se están adecuando a lo que son las nuevas tecnologías. Y ustedes lo que quieren es, la única propuesta que plantean este Concello es, queremos el modelo que había antes. Voy a decir, lo dijo usted, está reflejado en acta. ¿Cuál es el modelo que había antes? Principalmente, había una intervención de noticias de Arteixo a la 1 y a la 1:30 participaban los grupos políticos que habitualmente había intervenciones de los vecinos para insultar. Y así se acabó, por favor, estoy interviniendo, déjame intervenir. Y así se acabó en el juzgado con esa situación. Estamos en el siglo XXI, no estamos en el siglo XX. Esta corporación no quiere el modelo anterior. No quiere el modelo anterior de lo que es la radio, una radio analógica. A quien se le plantea en un futuro es una radio analógica como cauce de información para los vecinos,
está totalmente obsoleto, no está adecuado a las necesidades de la sociedad. Actualmente el Concello tiene canales de comunicación abiertos a través de la propia web municipal y otras redes sociales como Instagram, Facebook, en donde el Concello tiene a día de hoy 7.200 seguidores. 7.200 seguidores. Nunca una radio analógica va a tener tantos oyentes. Nunca. Es imposible. La radio analógica, la gente trabaja. Hay gente que está trabajando que no puede escuchar la radio. Hay gente que en ese sentido que tiene actividades y que es imposible que se adapte. En cambio, ¿dónde se puede adaptar la gente? A las nuevas tecnologías. Desde aquí quiero agradecer y efectivamente a Diego el esfuerzo y el trabajo que está haciendo con lo que es la gestión de las redes sociales y Facebook. Canal propio de YouTube, en donde se vuelcan vídeos de diversas actividades municipales como los plenos, eventos lúdicos como la Feria 1900 o actividades como educación o pruebas deportivas. Lo que ustedes están pidiendo es única, exclusivamente que se vuelva a abrir la radio del siglo XX para que haya una intervención en un momento puntual donde se digan, pues oye, pues que se vaya a una confrontación y a un insulto. Yo eso no lo voy a permitir. Yo eso, por lo menos, nuestro modelo no hay que permitir. ¿Cuál es nuestro modelo? Nuestro modelo, y es el que estamos trabajando, es en lo que es la concesión de los fondos DUSI, a ver si un poco también se lo ven, aparece una partida presupuestaria de 550.000 euros que se denomina así, el TICS al servicio de las personas. TICS al servicio de las personas. Me niego a que usted diga o me diga que las personas mayores no saben entender Internet, que no quieren, no se entienden, no se aclaran. Es que todo el mundo va a tener que adaptarse en mayor o menor medida. En esta actuación, en esta propuesta, en esta línea de actuación de lo que son los fondos DUSI, de las TICs, al servicio de las tecnologías, nosotros queremos programas de difusión de servicios web y aplicaciones de alfabetización, de inclusión y de accesibilidad para toda la población. Ese es el futuro. El futuro de Arteixo pasa a nivel de comunicación por el siglo XXI, no volver al arcaico del siglo XX. Es habilitación de espacios con equipos de informáticos para el uso de ciudadanos. Es proyectos innovadores de soluciones TICs para el envejecimiento activo y programas sociosanitarios a la colaboración de expertos universitarios. ¿Sabe lo que quiere este grupo de gobierno? Quiere, por favor, lo vuelvo a decir, dejarme intervenir, después puedes ir. ¿Sabe lo que quiere este grupo de gobierno? Este grupo de gobierno quiere que mediante la comunicación digital, las personas que están aisladas en el rural, que viven solas, que se puedan comunicar con sus familiares. No estar pendientes de una radio que va a funcionar de 1 a 1:30 y después no va a tener nada más. Lo que quiere es que la soledad, los principales problemas de esta sociedad, que se resuelvan mediante este tipo de tecnología. Lo que dijo, por Skype. La gente probablemente en un futuro no tenga a sus hijos trabajando muy cerca de su casa. Y se mejoró la banda ancha. El futuro está en lo que son las cauces de comunicación digital. Cualquier tipo de cuestión, de información, se puede meter en un cauce digital. Cualquier comentario, cualquier actuación deportiva, cualquier persona que a lo mejor está trabajando y en ese momento no puede escuchar la radio, puede llegar posteriormente a su casa y mediante métodos digitales volverlo a escuchar. Ustedes están hablando del Arteixo del siglo XX. Nosotros estamos hablando del Arteixo del siglo XXI. Y lo vuelvo a decir, es objetivo prioritario de este Concello abordar el tema de la soledad de la gente mayor en el rural. Eso es su objetivo prioritario. Bueno, vuelvo a decir. También hay proyecto digital integrado para las bibliotecas y para los docentes escolares. El proyecto Arteixo Innovación, que es el referente, que tenemos casi un referente en todo el mundo. ¿Sabe lo que significa el proyecto Arteixo Innovación? Que los niños, cuando van junto a sus abuelos, les enseñan a utilizar las nuevas tecnologías. Les enseñan a utilizar y acceder a la información, una información plural para todo el mundo. No solo eso, sino también tenemos una segunda línea de actuación, que es la TICS, para promover el servicio de la movilidad y accesibilidad. ¿Sabe lo que significa eso? Que queremos instalar
en cualquier punto de Arteixo, en cualquier centro social de Arteixo, lo que se denominan paradas inteligentes. Paradas donde se pueda facilitar también la información a los vecinos. ¿Sabe la información que quiere demandar? Lo que decía usted, ¿se puede utilizar la radio para un caso de emergencia? Bueno, pues si es a las 3 de la tarde o a las 3:30, no hay nadie en la radio porque no hay personal. En cambio, paneles informativos en todas las parroquias, en todos los centros sociales, donde se informe a mayores de lo que puede ser un poco lo que es el horario de los buses, que se dé también información pública a todos los vecinos, tanto de actividades, y si hay un caso de emergencia, que se informe en todos los paneles, porque estamos hablando de la colocación aproximadamente de 14-15 paneles en todas las parroquias más alejadas, que son las que a veces tienen más dificultad de comunicación. Ese es el Arteixo del siglo XXI, ese es el Arteixo de la comunicación que queremos nosotros. Queremos también que en esos propios paneles haya wifi libre para que también puedan acceder y además van a estar próximos a los centros sociales. Queremos que la información no solo sea para unos pocos, que sea para todo el mundo y que todo el mundo pueda acceder a ella. Y queremos, lo vuelvo a decir, un Arteixo del siglo XXI. Esa afirmación, ¿cuál es la propuesta de ustedes? Queremos la radio que había antes. Música enlatada, pago a la SGAE, 1 hora de información y absolutamente nada más. Y para terminar, lo vuelvo a decir, los convenios. Hombre, convenios de prensa los tiene el Concello de Carballo. Convenios de prensa los tiene, por favor, los tiene el Ayuntamiento de Carballo. El Ayuntamiento de Carballo, que yo sepa, está gobernado por el Bloque Nacionalista Galego, que paga una cantidad, creo que muy similar a la que paga el Concello de Arteixo. Convenios los tiene también el Concello de Aleiros, que creo que también está gobernado por un partido de izquierdas, que también paga una cantidad muy similar a lo que tiene el Concello de Arteixo. Convenios los tiene la Diputación de La Coruña, que está gobernada por el Partido Socialista y el Bloque Nacionalista Galego, en los cuales también la portavoz del Bloque Nacionalista Galego está como personal de confianza y sabe que se pagan convenios. Convenios en cantidad, vamos a decir, desmesurada. Si ustedes estaban hablando aquí de 100.000 euros, la Diputación está rondando más de cerca de 1 millón de euros. Más de cerca de 1 millón de euros. A mí me gustaría saber también si la Diputación, efectivamente, que nos facilite parte de ese dinero, porque estamos hablando de la Diputación de todos, participe, que nos dé parte de ese dinero, y sí que podemos hablar entonces de hacer lo que es la radio. Sí, que nos dé el dinero la propia Diputación con esos convenios que ustedes tanto reprochan. Claro. A ver, hombre, todo no cuela en política. No pueden ustedes criticar aquí los convenios de prensa cuando los ayuntamientos que están gobernados por ustedes los hacen. Demagogia no, y engañar a los vecinos no, y ser tontos no. Y lo vuelvo a decir. ¿Qué medio de comunicación quiere Arteixo? Quiere un medio de comunicación para el siglo XXI. ¿Qué es lo que quieren ustedes? La radio, a mesma radio que había antes. Me parece una propuesta lamentable y pobre para este concello. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? ¿En contra? Sí. El punto número 9 es la moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Socialista sobre reforzamento das medidas contidas no Pacto de Estado en materia de violencia de xénero. Ana. Bo día a todos. Antes de nada, quería decir que lamentable escoitar que non se cree nun medio de comunicación como a radio, tachándoa de que é un medio do siglo XX, e, sin embargo, o alcalde e algúns concelleiros de goberno deste concello participen en medios de comunicación como son as radios que non son radios públicas, precisamente, son radios privadas. Pero, bueno, cada un ten a súa forma de ver a vida. En canto a seguinte moción que presentamos, paso a ler a exposición de motivos. A aprobación polo Pleno do Congreso dos Deputados da Lei Orgánica 1/2004 de 28 de decembro de medidas de protección integral contra a violencia de xénero supuxo un revulsivo en todos os seus aspectos das políticas de violencia contra e sobre as mulleres. Polo feito de selo, consolidándose a súa entrada en vigor como modelo internacional. De feito, España recibiu en Xenebra unha das mencións de honra do Premio de Políticas de Futuro, que a ONU Mulleres
World Food Centre e Unión Interparlamentaria conceden as mellores leis e políticas do mundo que persigan por fin a violencia exercida contra as mulleres e as nenas. Unha violencia que cualifican como unha das formas máis generalizadas do abuso contra os dereitos humanos. A mencionada Lei Integral e a Lei 12/2016 do 22 de xullo pola que se modificaba a Lei 11/2007 do 27 de xullo galega para a prevención e tratamento integral da violencia de xénero son os dous instrumentos legais cos que nos dotamos para loitar contra a violencia machista que atenaza a liberdade e a seguridade das mulleres. O 15 de novembro de 2016, o Pleno do Congreso dos Deputados aprobou por unanimidade, é dicir, todos os grupos do Congreso aprobaron unha proposición non de lei que instaba ao Goberno a promover a suscrición dun pacto de Estado en materia de violencia de xénero. Polo Goberno da Nación, as comunidades autónomas, as cidades con Estatuto de Autonomía e a Federación Española de Municipios e Provincias. Que siga impulsando políticas para a erradicación da violencia sobre as mulleres como unha verdadeira política de Estado. O Congreso, na súa sesión plenaria do 28 de setembro de 2017, aprobou, sen ningún voto en contra, o informe da Subcomisión para un pacto de Estado en materia de violencia de xénero. Pola súa banda, a Comisión de Igualdade do Senado decidiu o 21 de decembro de 2016 a creación dun relatorio que estudiase e avaliase en materia de violencia de xénero os aspectos da prevención, protección e reparación das vítimas. Analízase a estrategia para alcanzar e implementar un pacto de Estado contra a violencia de xénero e examínase a Lei Orgánica 1/2004 do 28 de decembro. O 13 de setembro de 2017, o Pleno do Senado aprobou por unanimidade o informe do relatorio do estudio para a elaboración de estrategias contra a violencia de xénero. Os informes do Congreso e o Senado conteñen un conxunto de propostas para previr e combater a violencia contra as mulleres e a violencia doméstica, e para mellorar na resposta que, dende as institucións, proporcionanse ás mulleres víctimas e ás súas fillas e fillos menores ou aos menores baixo a súa garda, tutela ou acollemento. Pareceme un tema bastante importante como para non facerlle caso. Contamos, por tanto, cun gran acordo político e social que recolle o compromiso da sociedade na loita contra a violencia de xénero, que deixou de ser un asunto privado para converterse nunha cuestión de Estado. Un pacto necesario ante os datos arrepiantes sobre a violencia que soportan as mulleres polo feito de selo, e da que tamén se ven afectados os seus fillos e fillas. Unha das medidas de pacto de Estado contra a violencia de xénero expón a necesidade de adoptar as modificacións legais oportunas para que a administración local poida levar a cabo actuacións na promoción de igualdade entre homes e mulleres, así como contra a violencia de xénero, xa que se trata da administración máis próxima á cidadanía e, polo tanto, ás vítimas. Neste sentido, exponse que estas cuestións deben formar parte do catálogo de materia recollido como de competencia propia dos municipios no artigo 25.2 da Lei 7/1985 de 2 de abril, reguladora das bases do réxime local. Por tanto, era imprescindible a modificación da Lei 7/1985 de 2 de abril para permitir o desenvolvemento das políticas contra a violencia de xénero. Esta reforma foi levada a cabo polo Real Decreto Lei 9/2018 do 3 de agosto das medidas urxentes para o desenvolvemento do Pacto de Estado contra a violencia de xénero. Segundo a última macroenquisa sobre a violencia de xénero realizada polo Ministerio de Sanidade e Igualdade, o 12,5% das mulleres maiores de 16 anos sufriron violencia de xénero algunha vez na súa vida, o que en termos absolutos supoñen 2,5 millóns de mulleres en España. O 2,7% das mulleres maiores de 16 anos sufriron violencia no último ano.
O 64% dos fillos e fillas das víctimas presenciaron episodios de violencia. Pero soamente o 28,6% presentou unha denuncia. A pesar destes datos demoledores que explican por sí solos a necesidade de políticas específicas, tamén hai outros que van indicando os cambios que se están producindo entre eles. O 77,6% conseguiron saír da violencia de xénero e o 45% acudiron a algún servicio de axuda médica, social ou legal. Con todo, a pesar da utilidade e do recoñecemento internacional recibido pola Lei Integral do importante proceso de toma de conciencia social que se produciu no noso país sobre a gravidade de violencia contra as mulleres e o gran obstáculo que isto supón para a convivencia democrática, a pesar de todo isto, hoxe, algunhas forzas políticas expoñen unha demolición de toda a estrutura de prevención, atención e protección das mulleres víctimas de violencia de xénero e por iso contan coa complicidade de partidos políticos dispostos a laminar o dereito das mulleres e unha vida libre de violencia. Como se 976, xa son máis, mulleres asesinadas dende que temos datos, é unha medida de 150.000 denuncias anuales por malos tratos non fosen razóns suficientes para rexeitar e illar a quen sen andrómenas fan do machismo a súa bandeira política. O compromiso das forzas políticas coa democracia e co Estado de Dereito exixe un compromiso coa vida e coa liberdade das mulleres, un compromiso firme en prol dunha política sostida para erradicar a violencia de xénero. Non podemos, non debemos por en perigo o presente e futuro das mulleres, dos seus fillos e fillas. Así o exixe a sociedade e, en particular, as organizacións de mulleres que saben que nesta materia só se conseguen avances, se hai un compromiso de todas as forzas políticas e sociais para colocar na axenda política a loita contra todas as formas de violencia contra as mulleres. Por estas razóns, faise necesario redobrar os esforzos contra a violencia de xénero, mantela como prioridade política democrática e illar aos violentos, a quen lles dan cobertura política, e exixir que se reforce o sistema de protección para as mulleres víctimas e se desenvolvan todos os recursos e medidas que se contemplan no Pacto de Estado en materia de violencia de xénero. Polo anteriormente exposto, esta corporación local acorda: punto 1. Reforzar e seguir pondo en valor as medidas contidas no Pacto de Estado en materia de violencia de xénero de Congreso e Senado co obxectivo de combater o terrorismo machista, o problema máis grave que sofre actualmente a sociedade española e galega, que ten o seu caldo de cultivo nunha cultura e educación profundamente antidemocrática e que parte da idea de superioridade do home sobre a muller. Segundo, manifestar a súa repulsa a todas as manifestacións de devandita violencia, o seu compromiso coas vítimas e declarar tolerancia cero contra os maltratadores. Terceiro, expresar o seu rexeitamento a calquera posicionamento político que propugne a eliminación ou minoración das medidas de protección das mulleres fronte á violencia machista, así como o drama social e as consecuencias que ten para as víctimas. Cuarto, neste sentido, rexeitar a adopción de calquer tipo de acordo, explícito ou implícito, con informacións que expoñan a supresión ou reducción das medidas de protección das mulleres, dando así cobertura a políticas irresponsables que levan a un altísimo risco de agravar o problema. E quinto, no marco do reforzo das iniciativas para combater esta secuela, comprométese a impulsar a aplicación da Lei de Medidas de Protección Integral contra a Violencia de Xénero, a Lei 12/2016 do 22 de xullo, pola que se modifica a Lei 11/2007 do 27 de xullo, galega para a prevención e tratamento integral de violencia de xénero en coordinación con todos os poderes públicos. Solo dicir que onte a última, 6 van no mes de xaneiro, 6, onte a última deste mes, non deste ano, desgraciadamente, tiña 17 anos. 17 anos. Que é un problema tremendamente grave, para min e para moitas mulleres e para moitas persoas, homes de ben que queren acabar con este tema e que son xente que loita
pola liberdade e polo respeto a todas as persoas humanas, é o tema máis grave que ten este país e quizá esta sociedade. É intolerable que haxa partidos políticos que promovan agora a anulación da lei que protexe e loita contra a violencia de xénero. É intolerable que haxa forzas políticas que estén promovendo este tema cando van 1000 mulleres mortas e miles delas que están caladas na casa por medo a falar e a ser asesinadas. É intolerable que tamén haxa outros partidos que por o seu fin de poder político apoyen a estas forzas que queren acabar con unha cousa tan importante. Non teño nada que dicir. Eu creo que unha cuestión previa á moción, porque houve un momento en que se nos limitaba aos portavoces e ás portavoces o tempo de intervención, pero o PP utiliza os seus portavoces cando lle dá gana e o tempo que quere, non? Non, falo da intervención anterior, porque eu creo que o alcalde está para moderar debates e xa ten un portavoz. Bueno, entón é que aquí podemos falar todos, supone, non? Entón, a mí, unha cuestión previa, porque me parece máis importante o tema desta moción, non? Levamos 18 anos do século XXI. 18 do século XXI. Está ben que se acorden agora que vivimos no século XXI, non? Afortunadamente, o mundo avanza, son moitas as melloras tecnolóxicas que ano a ano temos nas nosas mans como ferramentas, non? A veces non en sentido positivo, pero moitas outras no sentido máis positivo, non? Porque nos facilitan en moitos casos moito a vida. Eu non fai tantos anos, bueno, aí lembrábame outro día, hai 20 anos estaba menos, algo máis de 20 anos estaba estudando en Santiago e non tiña teléfono móvil, tiña que sair a chamar por teléfono a unha cabina telefónica, non? Polo tanto, creo que tamén nos debe facer reflexionar todo iso. Pero a maiores gustaríame facer un apunte aquí sobre unha cuestión que dixo o alcalde, que a veces tamén eu me sinto horripilada de moitas cousas que se comentan aquí, non? Eu que últimamente estou facendo aí un traballo sobre temas de soidade que se falou aquí, os maiores casos de soidade, desgraciadamente, non están no mundo rural, están no mundo urbano, en edificios enteiros. E non só hai xente maior que ten problemas de soidade. Asustaríase saber a porcentaxe de xente nova que ten problemas de soidade, porque a soidade non é vivir só nunha casa, Eso non é... Hai xente que vive soa que non ten problemas de soidade. Pero eu tamén digo unha cousa, se temos detectado ese problema, a mí gustaríame saber que medidas puxo en marcha o Concello de Arteixo se hai ese problema detectado. Eu creo que non o hai aínda, porque en moitos sitios está aboiando agora ese problema. Entón, poñámonos as pillas con iso, porque é importante. É un tema moi importante que vai a ter moitísimo calado. Hai países en Europa que xa teñen ministerios específicos sobre os problemas de soidade. Pero gustaríame apuntar iso. Problemas de soidade non é vivir só nunha casa. E hai moitísimas veciños e veciñas nosas que viven en edificios que están sós. Non é vivir aillado tampouco no rural. Entón, eu creo que debemos reflexionar a veces sobre as cousas que decimos. Está ben debatir políticamente, a veces, bueno, pois temos exabrutos ou berrámonos un pouco máis, pero creo que hai temas determinados cos que non se debe de frivolizar, perdón. E eu son un ointe da radio, no século XXI, un ointe voraz da radio. E vou cos meus podcast e cos meus cascos no meu móvil, e estou nas novas tecnoloxías, pero tamén digo, a miña sobrinha que ten 19 anos está a anos luz de min nas novas tecnoloxías, porque a xente nova ten outras habilidades e outra configuración do seu cerebro e están educados de outra maneira, non? No que respecta a esta moción, a min tamén me gustaría comezar, e xa por onde rematou Ana, non? Desgraciadamente despertou hoxe o día, ou saiu hoxe a chuvia, non o sol, sabendo que acababan de degolar a unha moza, de 17 anos en Reus.
Entón, a min, de verdade que a veces dá má sensación de que en vez de estar no século XXI, estamos no século XIV, no XIII ou no XII, ou no XV, ou incluso no XIX. Entón, que imos andando pasos para atrás en moitísimas conquistas que conseguiron as mulleres, pero tamén acompañadas de moitos homes, tamén sensibilizadas co tema da igualdade de xénero. A min cada vez que teño que escoitar a impresentáveis, porque lles vou poñer nome, na tele, chamando a mulleres que piden a igualdade no traballo, por exemplo, igualdade salarial, igualdade de pensións, chamar feminazis, eu reivindícome cada vez máis feminista. Porque calquera persoa, home, muller, neno ou nena, que crea que ten que haber un mundo no que exista a igualdade total entre homes e mulleres, é feminista, ten que selo. Entón, non son feminazis. Cada vez que se dan datos falsos sobre as denuncias, tería que actuar un fiscal para xulgar, para poñer diante dun tribunal a esas persoas que facilitan datos falsos para frivolizar con iso. Entón, eu tamén digo unha cousa, a min non me vale calquera cousa para chegar ao poder. E se hai partidos políticos aos que lle vale que auténticos impresentables cuestionen que na sociedade na que vivimos, neste mundo no que vivimos, porque aquí aportáronse datos, eu creo que do Estado español e de Galiza, e tamén algún de Europa, non? Pero cada vez que, por exemplo, a Unión Europea di que hai 62 millóns de mulleres europeas que sufriron algún tipo de violencia física e sexual, cada vez que nos din que un tercio da poboación mundial sufriu unha situación de acoso, que a zona máis perigosa do planeta para ser muller é América, incluso Estados Unidos, cada vez que alguén cuestiona eses datos que son reales e están contrastados por organismos recoñecidos, como pode ser a Organización Mundial da Saúde, a ONU, a Unión Europea, o Consello Xeral do Tribunal, o Consello Xeral do Poder Xudicial, sinto, pero tenía que estar xulgado. E non vale calquera cousa para chegar ao poder. E eu creo que hai determinados partidos políticos que cuestionan todo iso, e non só cuestionan, sino que piden que se deroguen leis importantísimas que están evitando. Xa sei que hai casos de asesinatos machistas, que é o extremo, pero que esas leis nos axudaron a apreciar situacións, a poñer remedio a moitísimas situacións e tamén, por que non decilo, a evitar seguramente outros asasinatos. Cada vez que se cuestiona eso, eu sinto, pero non poden estar apoiando a ningún goberno. Entón, esas cousas deben facernos reflexionar. E temos andado moito xa na terminoloxía. Non é violencia doméstica. A violencia que se exerce contra as mulleres por ser mulleres é violencia machista, é feminicidio o asasinato desas mulleres. Por lo tanto, hai que poñer denominacións e hai que utilizar a terminoloxía adecuada. E eu creo que aquí xa temos acordado unánimemente medidas e incluso falado de programación que se fai neste Concello. Por lo tanto, creo que estamos os tres grupos en disposición de decir que estamos todos os que estamos aquí representados de loitar contra ese grave problema que ten a sociedade. Non cuestiono por parte de ninguén iso, non? Pero sí que é certo que creo que debemos facer forza para que, desde logo, non haxa determinados grupos que están tendo poder ou conseguindo votos para que poidan haber retrocesos nesta materia, non? E se hai unha legislación específica, porque para outros problemas xa está o Código Penal, se hai unha legislación específica para este tema é porque hai un problema real coas mulleres polo simple feito de ser mulleres. Por eso se legislou especificamente iso. O demais está xa recollido no Código Penal. Mais nada, grazas. Procedemos entonces a la votación. Votos a favor. Unanimidade. O punto número 10 é moción presentada polo Grupo Municipal PSOE sobre a atención primaria no Concello de Arteixo.
que cambiamos metodoloxía co cambio de secretaria, entón, por eso, que antes leía sempre o ditame inicialmente e a parte resolutiva, por eso estaba esperando. Ben, esta moción que xa presentamos o mes pasado e que se pediu por parte do Partido Popular que se retirara para dar máis tempo para o estudio dela, aínda que eu creo que é unha moción que non necesita moito estudio máis que coñecer un pouco pois a situación que por parte, ademais, do Partido Popular que goberna neste Concello, pois evidentemente non me cabe dúbida de que son máis que coñecedores da situación que ten a atención primaria en Arteixo. Decía eu naquel momento, despois de recopilar información, no momento que presentamos esta moción, fai un mes, que daquela, nese mesmo momento, había 2 prazas de médicos en cubrir, 3 prazas de médicos de baixas en sustituto, cupos insufribles nas pediatrías de Arteixo, de Meicén, de Villarrodís, en ese momento, ademais, cunha baixa que estaba sin cobertura, decenas de meses de espera para a fisioterapia en Villarrodís, unha axenda de odontoloxía pechada dentro do verán, ibas no verán a pedir vez para odontoloxía, te decían que estaba pechada e que a ver cando abría o ano seguinte. Servicio de urxencia para máis de 30.000 habitantes con só médico e só co apoio de outros fines de semana. O Centro de Saúde de Arteixo en reforma continua con fondos municipais, porque nin sequera a Xunta acomete as obras que ten que facer neste centro e dá a sensación de que espera que nós lle deixemos todo arranxadiño e logo igual colle a xestión. E un persoal a punto de estoupar, dito por eles mismos, e que xa fixo algunha folga que non tuvo demasiada publicidade nos medios de comunicación. Ten moito máis publicidade cando se pon a vacuna ao señor Feijóo que os problemas da sanidade, pero que xa tuveron folgas e que están cada vez máis próximas de colapsar e, polo tanto, tomar medidas cada vez máis fastidiadas en canto aos problemas que se poden xerar con folgas dun servicio que está cada vez peor. Escoitar despois o señor Feijóo no Parlamento, onde nin tan sequera ten o valor de afrontar unha comisión de investigación dándolle espacio a todo o mundo e ten que facer a súa propia, deixando fora os grupos de oposición, falar da mellor sanidade posible, falar de utilización partidista dun tema como a sanidade pública neste país, con colectivos de profesionais, con colectivos de usuarios, de enfermos, con prácticamente toda a comunidade que depende da sanidade en pé de guerra, pois é altamente significativo de que probablemente ese señor vive no mundo paralelo ese do siglo XXI que dice o alcalde, que todo se esconde detrás deses medios de comunicación ou desa forma de comunicación que todo tapa con cartos, non? Eso creo que é a fórmula e o siglo XXI para o Partido Popular debe de ser esa. Non entender que non é incompatible ter radios municipais que poden tamén ter a súa funcionamento nas novas canles de comunicación, porque se pode facer, e ao mesmo tempo tamén ter a súa canle analógica para que podan funcionar. É dicir, que eso non é do siglo XXI e despois acudir todos os mércores, martes, xuros tal, a esas radios analógicas a intervir. Un tanto demagóxico e incoherente por parte do señor alcalde. Se non cree nos medios de comunicación tradicionais, evite entonces participar en eles. Se vostede cree, como creemos nós, que son importantes os medios de comunicación analógicos, escritos, e tamén os das novas tecnoloxías, a mí non me parece mal que participe nos medios de comunicación privados, que tamén teñen a súa función e tamén, evidentemente, gracias que están aí para poñer cada un o seu contido e tamén dar a súa explicación libre e plural que cada un teña tal. Pero eso non é incompatible con ter unha radio municipal que poda cubrir, eu falo, supoño que nesta pequena intervención que teño, despois supoño que interverá o voceiro, a concelleira de non sei que, vostede, volverán e tal, deixme falar, que non lle ven mal tampouco escoitar un poquinho certas cousas que se lle teñen que dicir. Entonces, eso entra dentro disto que estamos falando, non? De que ao final
A política do siglo XXI debe de ser esa. A política de seguir prometendo cousas que non se fan, de ahora resulta que estamos falando de que ten vostede moita preocupación pola xente abandonada, que ten moita preocupación por non sei canto, pero vostede non acaba de chegar onte. Se vostede estivera facendo un discurso dunha persoa que chega nova política e que se presenta por primeira vez al alcalde, che diría, pois sí, ten vostede unhas ideas moi boas, pero que leva casi 8 anos, señor alcalde. E non fixo nada con respecto a todas as cuestións, e dá a sensación de que chega novo e ese é o seu camiño. Igual dentro de 27 anos sigue prometendo o mismo. O que está claro é que se vostede quere facer algo con respecto á atención primaria, faga o favor de exixirlle dunha puñetera vez presidente da Xunta que cumpra con Arteixo, que poña os profesionais que ten que ter no noso Concello, que dote da infraestructura e dote dos profesionais que ten que ter a nosa sanidade. Evidentemente, pois isto me imagino que o pode facer directamente, posto que dá a sensación de que vostede solo pon o énfasi e a problemática cando son certas administracións as que lle molesta. É curioso non oírlle nunca unhas declaracións fora de tono nunha situación tan grave como a situación da sanidade en Arteixo en Galicia. Porque é certo que as infraestructuras son moi importantes e todos debemos defendelas e así o faremos. Pero máis importante que as infraestructuras é poder atender a xente nas súas necesidades de saúde. Bastante máis importante. Como decía unha cidadana, que con baches na rúa se pode vivir, con baches na casa non se pode vivir. Esa é a realidade. Por lo tanto, se vostede ten tanto énfase en facer ahora volver a sacar esa forza de agravio comparativo das administracións que nos están machacando, faga o primeiro ca nosa sanidade, vaya ao centro de saúde, fale cos médicos e que lle digan a situación que están a vivir, cos médicos, cos enfermeros, ca xente que traballa tamén na administración, fale con eles. E que lle digan como estamos e como está a situación, e despois faga tamén esas intervencións e tome esas medidas tan contundentes e esa falta incluso de educación cando se reúne con certos membros de outras administracións, tamén cos que representan na Xunta de Galicia. Porque seguramente aí pues, non ten a mesma actitude, porque igual ten algo de medo. E non é fácil... Sí. A mí gustaríame que vostede fixera públicamente esas declaracións tan fortes con relación a este tipo de cuestións que fai con respecto a outras e polo tanto, pois, asumira tamén, pois, estas cuestións. Bueno, ao final, sin entrar nos pormenores dunha moción que no seu día pois, xa se presentou, o que se pide á Xunta de Galicia nesta moción por parte do Grupo Socialista é que se asuma a titularidade do Centro de Saúde de Arteixo en virtud do acordo asinado coa FEGAM, facéndose cargo do mantemento das instalacións por ser competencia autonómica, sufragar os arranxos necesarios que se están a facer no Centro de Saúde de Arteixo para poder manter as condicións necesarias para unha correcta atención sanitaria, aumentar o número de profesionais no servicio de urxencia, que habitualmente é un médico e apoio de outros fines de semana insuficientes para a población que dá en servicio, garantir a correcta atención primaria no Concello de Arteixo mediante a contratación necesaria de substitutos facultativos de medicina xeral e, de ser o caso, de atención pediátrica para poder manter o número de profesionais activos no centro de saúde segundo está planificado. E, por último, acordar co Goberno de España que facilite e axilice os procesos de acreditación de prazas de novo ingreso a formación especializada en pediatría e dotar dos recursos necesarios aos novos centros sanitarios e Facultade de Medicina da Universidade de Santiago para que exista a mellor cobertura posible de todo o proceso formativo. Isto é o que lle pide o Grupo Socialista en Arteixo, isto é o que lle pide o Partido Socialista a nivel de toda Galicia ao presidente Feijóo nunha situación que realmente é de extrema urxencia na sanidade galega. Bueno, a verdade é que levamos tempo, non é de agora, non? Sabendo os datos que a propia moción recolle. E estamos vendo, como decía, a intención que ten claramente o Goberno do Partido Popular na Xunta e é reducir o que é a sanidade pública co obxectivo de potenciar pois, o sector privado de sanidade. Non? Hai un plan de mellora de atención primaria de hai moitísimo tempo que prácticamente está paralizado ou ignorando
polos que nos gobernan dende a Xunta, que recollía propostas ao fío do que di a propia moción, como aumento de persoal, inversión en novos centros sanitarios, compra de equipamentos necesarios, reducción da carga administrativa que hai nos diferentes centros médicos, moita dela derivada dos propios hospitais ou con centros de días de saúde, que onde os seus traballadores atenden a unha media de 40-50 pacientes diarios, e isto non hai que ser máis nin pouco menos intelixente para saber que evidentemente con esa media de pacientes diarios, evidentemente a atención de calidade se ve tremendamente reducida. Todas estas cuestións, ademais das que a propia moción recolle, o que están provocando é unha sensación de frustración, de cabreo, de indignación entre todos os traballadores do sector sanitario, porque ademais hai que lembrar a precariedade e a inestabilidade laboral que moitos deles levan sufrindo e que moitos deles deron o paso de marchar de Galicia. E ao final, todas estas cuestións evidentemente afectan moi directamente a Arteixo e os nosos veciños, evidentemente. Polo tanto, nós imos votar a favor desta moción e simplemente contar unha anécdota que me comentaban outro día. Mire, unha familiar miña acudiu outro día ao centro médico cuns dolores no lado esquerdo do abdomen. O seu médico de cabeceira, facéndolle o volante para unha ecografía, lle di claramente que se ten oportunidade de facelo nunha clínica ou hospital privado que o faga, porque a lista de espera está en torno a 6 meses. Co cal, con isto quero dicir que, aínda que sone a anécdota e a tema irreal, isto está pasando, e para que vexan vostedes hasta que punto están de frustrados os propios profesionais. Polo tanto, reiterar o noso voto a favor nesta moción e animarlle ao Partido Popular que tamén tome de referencia o voto favorable da oposición a esta moción e que o fagan vostedes tamén. Gracias. Ben, bo día de novo. Bueno, o que pasa é que a sanidade é de xulgado de garda, non? Tanto aquí como no país. Despois que haxa chantaxes como o que dixo Feijóo outro día, que se queríamos pagar a autoestrada tiña que retirar orzamentos de sanidade e educación, e que eso xa di o compromiso e o político que é, non? Pero volvendo a Arteixo e o que fixo este goberno local, non só hai que facer edificios para dividir, e isto xa o falamos moitas veces aquí, para dividir o corpo médico e sanitario en 2 centros. O que hai é que implementar, complementar e aumentar o número de sanitarios. Vostede antes dixo que estaba preparando en canto a auga un Arteixo enorme, aí cunhas cifras bárbaras, non? Pero a sanidade está baixo mínimos, como vostede tamén comentou, do século XX. É que eu non entendo, a sanidade é un servicio básico, fundamental e elemental da cidadanía que vostede goberna. E, bueno, é tremendo que, bueno, facendo un edificio como o de Vilarrodís, haxa que dividir os médicos, levar médicos de un lado para outro, ou que non haxa no centro de Meicende un horario de tarde. Eso clama ao ceo. Todo isto tiña que estar vostede petando en riba da mesa do conselleiro de Sanidade. E se fai falta acampar ali, diante. É que non hai máis. É a cidadanía de Arteixo a que se debe vostede. Nada máis. Ola, bos días a todas e a todos. A verdade é que
facendo e aproveitando tamén este momento, como ben fixo Martín, en relación a mocións anteriores e Ana, en este caso, o tema da sanidade, temos que facer tamén unha actuación moi importante e non politizala, que ven sendo como a moción anterior de cara á violencia de xénero. De cara á violencia de xénero, cada pleno estamos traendo unha moción, non se trata solo de estar apoiando, que está moi ben e por iso votamos a favor, unha vez que a plantexades, estamos apoiando, sino que tamén hai que traballar no día a día e seguir facendo cousas. E o mesmo pasa ca sanidade pública. A sanidade pública non hai que politizala. A situación que estamos a vivir hoxe, e non só en Galicia, senón a nivel nacional, non é só un problema de falta de médicos, que tamén o é, que somos coñecedores todos, sobre todo na pediatría, senón que temos que valorar moitas cousas. Xa Charo fai meses trouxera, Terra Galega trouxera unha serie de preguntas, dai a preocupación a nivel municipal, non é de hoxe, Martín, non é de fai un mes, Martín, somos coñecedores desa situación. Tamén é certo surso que estamos a petar e se fai falta acampamos na Xunta de Galicia. Mantemos reunión constante ca Consellería de Sanidade precisamente para mellorar e dotar os nosos centros de saúde. Estamos de acordo que se poden mellorar, estamos de acordo en que se pode mellorar todo iso e por eso esas reunións con eles. Pero facendo mencións a anos anteriores e mencionando o Partido Popular, mencionando o señor, o noso presidente da Xunta de Galicia, eu tamén quero facer mención e recordar os presupostos, que falamos de recortes, pero non é certo que sufríramos recortes na sanidade galega, senón que aumentaron. Somos a quinta comunidade en maior gasto sanitario a nivel nacional. E quero recordar que no ano 2008 gobernaba o goberno bipartito, e en ese momento o orzamento dedicado á sanidade pública era dun 33%. Fixemos un incremento e ampliamos a un 40%. É dicir, que a sanidade destina máis de 348 millóns de euros á sanidade pública. Entón, non hai recortes por aí. Eu estou de acordo que temos que mellorar. Estou de acordo que temos que seguir dotando os centros de saúde de Arteixo. Pero tampouco vamos a poñer isto dramatiquísimo, porque temos uns grandes profesionais que están a traballar e seguimos dotando económicamente a todos os centros de saúde. É verdade que non hai que, unha vez que facemos e apostamos por as infraestructuras, hai que dotalas. Entón, a atención primaria respecto á atención primaria, o orzamento nos capítulos de personal e funcionamento contou no ano 2018 con 25 millóns de euros máis que no 2008, recordo, cando gobernaba o bipartito. Despois, tamén melloramos nos dereitos, non é todo tan dramático isto. Insisto en que temos que mellorar, pero temos unha lei de garantías. Hoxe, o usuario, o cidadán, ten dereito á elección do médico, do pediatra, o personal de enfermería, así como do centro hospitalario, por o novo problema de saúde que ten. O déficit de profesionais de atención primaria en todas as comunidades autónomas, como xa dicíamos, pois hai unha falta de médicos de familia e de pediatras que afecta a toda España. Hai unha falta, é sobradamente coñecido que é así en toda Galicia, e vos mesmos o acabades de manifestar. É un problema que hai. Entón, con todo, o primal, a medida que temos que tomar é paliar, evidentemente, a ausencia de profesionais. E isto que implica que o goberno central, que en este caso está a gobernar o Partido Socialista, pois tamén temos que facer novas convocatorias de MIR para seguir dotando de profesionais. Vale? Na actualidade, aínda así, seguimos crecendo. Na actualidade, contamos con 1.544 profesionais máis que no ano 2008. Vale? Incrementáronse as ofertas de prazas do MIR, con 404 prazas. Por lo tanto, a demanda do Ministerio, en este caso que goberna o Partido Socialista, é prioritario e imprescindible que haxa unha convocatoria extraordinaria de MIR para seguir ampliando as prazas. Eu diría, a pesar de toda a problemática que existe, que non vivimos nun mundo paralelo, tamén quero poñer en valor a atención primaria que estamos tendo.
na nosa comunidade autónoma e poñendo en valor tamén o traballo dos profesionais. E aquí en Arteixo os escoitamos, nos reunimos con eles, temos traballos, líneas de actuación con eles, porque tamén formamos parte da cidade saudables a nivel estatal co Ministerio e, polo tanto, tamén temos líneas de actuación en hábitos de vida saudable e tamén de cara ao aillamento que falabades que non facemos ninguna línea de actuación. Eu penso que o alcalde, en este caso, puse de manifesto todas as líneas de actuación que estamos a poñer, a traballar, non a mencionalas, porque o fácil é criticalas. O fácil é criticar que non se está a facer nada. Non, nos podemos falar con datos reais do que está facendo o Concello de Arteixo, en este caso o Partido Popular de Arteixo, a nivel municipal. E temos bastantes datos, tanto nas TICs, como falabades cando mencionabades a radio, cando falades a nivel de aislamento social, que tamén estou de acordo con Silvia, que non só son as persoas maiores, sino co ritmo de vida que estamos a levar na actualidade, isto conleva a que a veces hasta abandonamos os propios, falamos de xente moi xoven, porque non por temas de conciliación, que tamén hai que seguir avanzando, pero podemos falar con datos e estadísticas, están aí encima da mesa, non é que falemos por falar, sino que temos as memorias de todos os servicios e de todos os departamentos, en este caso da área de benestar comunitario, e temos moi bons resultados. Que hai que mellorar, por suposto, non cabe a maior duda que é así. E, por outra parte, tamén estamos nun momento de cambio, e nun momento de cambio, nunha situación que a sanidade pública é moi complexa. É moi complexa e hai que seguir estudando, hai que seguir reorganizándoa e hai que seguir readaptándoa ás novas situacións. Por iso que é verdade que a atención primaria, que é a máis cercana ao cidadá, temos que facilitarlle e temos que dotala de recursos. En iso vamos na mesma línea, vale? Pero tamén é certo que a Xunta de Galicia tamén está preocupado, está recibindo a todas estas persoas para, de feito, creou e convocou os diferentes representantes de todas as categorías da área sanitaria, o personal de xestión, os colexios profesionales, tamén as sociedades médicas de familia, as enfermerías especialistas de atención primaria, que tamén o que se pretende é dotar e poñer o papel da enfermería, en este caso, pois que poida asumir e ter un papel prioritario na atención primaria, vale? E en todo isto se crearon 6 grupos de traballo, que creo que tamén o temos que mencionar aquí, porque non é que vexamos na prensa que hai manifestacións e que non se está a traballar e que non se está facendo nada para poder subsanar este problema. Non, é que realmente hai 6 grupos de traballo para poder abordar todo isto e con diferentes actuacións. A reorganización e a creación de equipos para identificar os novos roles profesionales, porque a sociedade cambia. E isto require tamén un tempo de traballo e de análisis para poder identificar os novos roles profesionales. Daí que comentaba tamén a enfermería, que eu penso que ten un papel moi relevante no tema da sanidade e da atención primaria. As medidas encameñadas á atención da demanda da calidade e a seguridade. Si nos preocupamos por todos os traballadores e os profesionales e hai unha línea de actuación e así está traballando esta mesa nesas líneas. A priorización do plan de investimentos previstos para o 2019 na atención primaria, que aquí tamén o comentaba Martín e o comentaba destos en xeral, o de dotar de equipamentos. É verdade que en moitas reunións mantidas ca Consellería, en moitas ocasións, tamén pusemos sobre a mesa e facemos balance. Realmente foi un apunte facer o Centro de Saúde de Vilarrodís ou sería máis aceitado centralizar, como xa tiñamos o Centro de Saúde, e facilitar e non ter estas deficiencias? Pois tamén hai que barallalo, claro que sí, non quer dicir que sea un logro se logo non se equipan. Vale, pero para iso, a preocupación, e falando de equipación, o Concello de Arteixo, en este caso, fixemos un investimento porque nos preocupan os nosos veciños e se a Sanidade e a Xunta de Galicia non dá unha resposta, fixemos unha inversión de 300.000 euros no interior do Centro de Saúde de Arteixo, porque somos conscientes da problemática que hai, e de 240.000 no exterior para dotalo. E, ademais, falando do PAC, que é a gran problemática que está habendo a día de hoxe, sobre todo que non temos equipos completos na atención de urxencia, porque se un médico ten que ir ao seu domicilio, pois queda desatendido o centro de saúde e demais. Ben, de quen é competencia neste caso? Non é a nivel municipal. Por a nosa banda, a nivel municipal, que fixemos? Reorganizamos e reestructuramos o PAC, que era unha demanda, que tamén estamos en contacto moi directo con esos profesionais, e nos pedían se podíamos dotar o centro de saúde cunha nova equipamento e cunha nova reubicación. E así o fixemos. A obra do PAC foi asumida polo Departamento de Obras Municipal do Concello de Arteixo.
Bien, e están encantadísimos. E máis, agora temos un MIR, dispomos dunha persoa, dispomos dun profesional MIR que complementa a escasa falta de médicos e en este caso tamén se lle dotou para que estén e fagan un traballo axeitado. A mí non me fai ningunha gracia, Martín, este tema, me preocupa moitísimo, pero hai que respetar tamén o traballo que se está a facer e non dicir que todo está mal feito. A mí non me fai gracia ningunha, pero o que quero dicir é que actuamos, vale? E con todas estas líneas de actuación que estamos facendo, agora no mes de febreiro vamos a ter as conclusións sacadas destas comisións de traballo e a ver a Xunta de Galicia a ver que aportacións van a facer. É verdade que os profesionais teñen unha carga de traballo, pero, bueno, quero tamén mencionar a ratio de pacientes por médico a nivel estatal é de 1.357. A ratio que están atendendo os nosos médicos na atención primaria aquí en Arteixo é de 1.100. Tamén hai que ver a dificultade que temos, que nos pasa no Concello, que a vivides vos, agora tamén de cubrir as baixas e que os profesionais collen baixas e collen días e demais, a dificultade coa que nos encontramos. Por iso digo que hai que valorar todo. Hai que valorar todo isto. Entón, bueno, isto poderíamos estendernos moito máis, Con todo isto, o que quero dicir é que vamos a votar a favor, aínda así, da moción que presentades, porque consideramos que a sanidade ten que seguir mellorando e desde aquí tamén falamos dun pacto de Estado igual que na violencia de xénero. Hasta que non teñamos un pacto de Estado que a nivel estatal tamén se está a valorar e os ministros o están falando, hasta que deixemos de politizar e de mobilizar incluso a nivel sindical para provocar certas situacións, isto non vai a mellorar. Entón, vamos a votar a favor da moción. Sí. Sí. A min alégrame de que viva de espaldas a realidade, señora Inés. E que confunda a sonrisa de quen está dicindo que o Concello invirte en materias que son competencia de outra administración e o poña como un valor. O sea, que este dicindo aquí diante de todos os cidadáns que vostedes fan as obras da renovación ou da adecuación do Pacto de Urxencias de Arteixo, unha obra que ten que facer a Xunta de Galicia. E iso poñelo en valor. Porque o seguinte paso será poñer os médicos tamén, contratalos desde o Concello de Arteixo. Claro, eso será o seguinte paso. Claro. O sea, que ao final poñemos en valor precisamente e cando nós facemos, eu creo que a crítica que é lexítima e lógica, que é que evidentemente a situación na que está a sanidade, a atención primaria, a pediatría e as especialidades en Arteixo é lamentable, decimos que a situación está mellor que nunca e que o orzamento é mellor que nunca. E resulta que nos últimos 10 anos a Xunta de Galicia reduciu 1.000 millóns con respecto ao último presuposto do bipartito. 1.000 millóns dende o 2008, incluso o 2009, que o presuposto fixo o bipartito, ainda que logo evidentemente o recolleu Feijóo, ata o 2018, 1.000 millóns de recorte. Mire que se poderían facer cousas. E resulta que, claro, non había un problema no MIR. Non había un problema no MIR, nin a convocatoria. Según no mes de xuño cambia o goberno, directamente o Partido Popular cambia o paso e dice hai un problema no MIR, é culpa do goberno do Estado que ten que convocar o MIR. Curioso. En 7 anos non había problema, en 7 meses xa foi toda, a culpa é seguramente tamén do actual goberno que terá que tomar medidas precisamente para dotar de cartos as administracións autonómicas precisamente para que podan invertir, que curiosamente vostedes despois votan en contra, porque cando se fala de aumentar o teito de gasto no Congreso dos Diputados e no Senado, se está falando precisamente deso, de dotar as autonomías de maior capacidade de inversión en materia social. E vostedes votan en contra. Votan en contra, que é curioso. Claro, é curioso. É curioso que se va... Sí, pero precisamente a diferencia é que Podemos precisamente quería ser máis laxo e quería deixar deixar abertas máis capacidade de inversión e de déficit, e vostedes o que fan é precisamente por interés partidista única exclusivamente limitar aquilo que xa estaba pactado coa Unión Europea para poder conseguir que podamos gastar máis naquelas materias que temos máis problema, como é precisamente unha delas a sanidade en Galicia. Porque eso
é unha das cuestións que eu creo que non fai falta que, ao final, os cidadáns escoitan e saben o que hai. Decía aquí a miña compañeira que en 53 anos nunca se atopou sin médico de cabeceira en Arteixo e ahora mismo non ten médico de cabeceira. Que cousas máis curiosas. E cando falas cos profesionais, porque eu entendo que vostedes tamén falarán e ahora aquí calarán coa boca pequena e tal, están desesperados. Desesperados. O grado é de desesperación. O sea, non é un grado de queixa, de malestar, non, de desesperación. De decir, estamos por tirar a toalla. Cando salen 40.000 personas en Vigo será porque algo pasa. Non son os sindicatos, como sempre, os sindicatos e os roxos peligrosos e os nacionalistas que rompen España e os etarras e non sei que están destrozando este país porque a sanidade está moi ben. Pero todos os cidadáns, ao final, vamos a sanidade. Eu, cando vou este verán ao xunto do médico de familia no centro de saúde a pedir vez para o odontólogo, me dice, non, está pechada. As veces de odontoloxía están pechadas, dende fai 3 ou 4 meses, está no que ven, a ver cando che abren. E ao final que faz? O que realmente está detrás de todo isto, e o sabemos, porque en moitas autonomías foi así, e o mecanismo é a privatización do sistema de servicio de atención primaria e o servicio de saúde. Ese é o problema real de todo isto. Porque ao final a xente vai a recurrir o que está recurrindo a seguros privados e a derivacións precisamente a sanidade privada. Eso é a realidade de todo isto. Entón, se vostedes están conformes e contentos, e como dice o señor Feijóo, isto é unha propaganda política e única exclusivamente para facer daño electoral, porque, curiosamente, todo aquilo que lles molesta é propaganda electoral. Todo aquilo que lles molesta é propaganda electoral cando, evidentemente, son as asociacións de enfermos de diversas enfermedades. Os médicos, os sindicatos, os colectivos de todo tipo, os que están en pé de guerra porque non aguantan máis a situación, e vostedes dicen que todo está ben, e Feijóo dice que é a sanidade modelo de toda España, e todo está estupendamente ben. Dice vostede de politizala. Non se politiza, se fala da realidade. A realidade é esa. E vostedes o están sufrindo nas vosas casas igual que o estamos sufrindo o resto dos cidadáns. E vostedes saben como está. E vostedes saben cando vai eu aí atrás, a miña irmá enfermou e fun ao centro hospitalario a urgencias a Santiago, era un colapso absoluto de urgencias. Pero está todo colapsado. Vostedes non teñen ollos, non van aos centros de saúde, non van a pedir vez ao médico. De verdad que me dá un pouco incluso de... Porque non é cuestión de politizar, é unha cuestión de manter e de garantizar que os servicios... Cando fala de vostede que politizan e traen continuamente temas de violencia de xénero. Non é unha cuestión de politizar, é unha cuestión de que parece ser que aí vai ben nalgúns partidos políticos como o seu no canto da argumentación e daquelas cuestións que están máis que superadas e que todos temos xa como un punto de consigna mínimo. O pacto de violencia de xénero está aí. Non é confundir e non chamar violencia doméstica, nin dicir, bueno, hai un problema a violencia, como facía o novo secretario xeral do Partido Popular, ese que lanza os huesos de aceituna. Como decía, no, bueno, violencia, sí, hai de todo tipo doméstica, cando lle interesaba pactar con un grupo, evidentemente, dunha ideoloxía como é Vox. Eu creo que se trae aquí precisamente para que non se abandonen certos principios que son básicos e que nos manteñen a todos. E cando un partido empeza a duvidar e facer declaracións que poñen en entredito ese pacto, evidentemente se trae aquí, porque nós o que queremos é que precisamente o Partido Popular, tamén dentro dos concellos, reforcen a posición de que lle digan ao seu partido que non vale todo e que non se vai a tocar o tema da violencia de xénero. Eso é política, claro, evidentemente. É política, pero xurde precisamente porque hai un cambio de actitude. Señor alcalde, enseguida acabo. Por lo tanto, me gustaría que tomaran a mesma actitud, ou vou repetir, a mesma consistencia e o mesmo grado de denuncia e o mesmo grado de agresividade con respecto ao que está pasando na sanidade pública no noso concello como noutros temas. Pediríallo porque precisamente, volvo a repetir, e para mí é o esencial. Con baches nas estradas se pode vivir, con baches de saúde nas casas non, e, por lo tanto, eu creo que aí é onde debemos tomar máis iniciativa e exixirlle á administración competente que tome medidas, nada máis. Si, eu concordo con todo o que dixo Martín, anteriormente tamén, bueno, se dixo aquí.
E simplemente quería comentar un par de cousas, non? Cando 28 directores dos centros de saúde de atención primaria na comarca de Vigo dimiten, é porque están estupendamente ben. 28. Están estupendamente ben e non son necesarios os directores. Debe ser eso. Por outro lado, politiza a sanidade quen favorece que a sanidade privada esteña na cresta da ola frente á sanidade pública que está feita un Cristo. Eso é politizar. Prevalecer a sanidade privada frente á pública. E depois, bueno, a falta de medios, todo que aquí se dixo. Poderíamos seguir, pero eu creo que os exemplos que aquí se deron son altamente clarificatorios. Nada máis. Bueno, alégrome de haber elevado o tono, de pasar do Concello de Arteixo ao tono estatal, ao tono hipereuropeo, eses presupostos maravillosos que a Comunidade Económica Europea había aceptado elevar el techo de gasto para non sei que. O nivel do noso debate é altamente constructivo. Fixemos un mitin do Partido Socialista Obrero Español. Moi ben, moitas gracias. Iso que ten que ver o Arteixo? Nada. A realidad? Nada. A realidad é que aproveitamos que pasa o Pisuerga por Valladolid para falar de fabas. Esa é a nosa realidad. Vale? Esa é a nosa realidad. Eu non molestei, por favor. Entonces, a realidad é, a única realidad é que a sanidade de Galicia ten que mellorar? Sí. Que temos que acampar? Sí. Que en 8 anos aquí houve unha defensa a ultranza por todos os grupos políticos que formamos parte do Concello de Arteixo na defensa pública? Sí. Que vamos a intentar investir e axudar todo o que podamos para mellorar a sanidade pública en Arteixo? Sí. Que calquer goberno que nos goberne en Galicia vamos ter que estar aí? Sí. Eso é o que importa. E non lerias de déficit de gasto, techos, rollos, que ao final o que obedecen son as señoras que están no Congreso e que viven moi ben, pero o veciño de Arteixo non o miran. Eso que día vivir na realidad, Martín. Vale, eso é vivir na realidad. E só lle vou poñer un exemplo para acabar. Porque non sei se falou Martín presidente ou Martín candidato. Porque eso está moi de moda en ustedes. Porque cando falan nun sitio digo unha cousa, cando están noutra, nata doutra. Digo por seguir a súa terminoloxía. Dígame unha comunidade autónoma gobernada por o Partido Socialista en hexemonía gobernando, en anos gobernando, que tiña unha sanidade mellor que a galega. Unha. Consejos tengo que para mí non doi. Non hago. É fácil. E probablemente teñen que traballar máis o Conselleiro de Sanidade, probablemente teñen que traballar máis Feijóo, probablemente teñamos que traballar nós máis dentro das nosas competencias. Como que non? Hai que garantir a sanidade pública e universal, que defendimos todos aquí mocións. Pero é triste escoitar palabras de ustedes cando en Andalucía ten o pior sistema sanitario de España e gobernaron 40 anos. 40, É berro, porque de verdad, me indigna escoitar isto. Perdone, me indigna escoitar isto. E me indigna que me mezclen con posicionamentos que non creo que ningún dos meus compañeros estén de acordo. Vale? Eu non lles digo que non son os seus compañeros de viaxe. Que teñen moitos, O que pasa é que xa non se queren acordar deles. Ustedes non se queren acordar dos compañeros seus de viaxe. Non lles interesa. Entonces, o grupo de goberno do Partido Popular de Arteixo apoia a moción da violencia que presentou o Partido Socialista de Arteixo. E o grupo de goberno do Partido Popular de Arteixo aproba a moción de sanidade deste goberno. Non nos mezclen e nos veñan con lerias. E se temos que facer unha obra para mellorar a calidad dos veciños, farémola. Como facemos nos colegios ou como facemos. E só lle quero dar un dato, porque sepa se algún día chega alcalde que teña claro que é o patrimonio municipal e como se xestiona. O edificio do Centro de Saúde de Arteixo é propiedade municipal e está obrigada, en función de seu convenio, a facer todos cantos gastos teña de mantenimento, conservación e reparación de dito edificio. Se hai que modificar ese convenio, que non foi firmado por calquera de nós que está aquí, modificarase. Pero, mentras tanto, o que non ten sentido é escoitar, como escoitei eu no 2011, cando entrei aquí, que non se lle podía tocar ao edificio porque tiña un premio. Home, por favor, escoitei excusas millores. Escoitei excusas millores.
E para min será un orgullo deixar reformado e remodelado o edificio e despois poder darlo entregado á Consellería en perfectas condicións, que é o que nos piden para poder entregar. Revisar todas as instalacións e tal. É propiedade do Concello, temos o mantenimento. Martín, non te rías que é así. Por favor, tenlo no inventario de bens colgado o convenio, se tes algunha dúbida das miñas palabras. Entonces, ojalá nos poidamos desprender ese edificio, ojalá corra a Xunta con todos os gastos, e senón que nos den a partida, que foi, volvendo ao punto anterior, donde a financiación municipal aumente para poder facelo. Moitas veces prefiero facelo eu antes de mandar facer yo a outro, porque menos queda ben feito. Moitas gracias. Bueno, debate longo. Reitero, a competencia municipal en sanidade está moi tasada. Efectivamente, invertimos no Centro Social de Arteixo para reformalo o que faga falta, como se invertiu tamén no consultorio médico de Meicende, que conseguimos ademais que con esa reforma nos deran un médico máis. O problema da sanidade non é só en Arteixo. O problema da sanidade é en Culleredo, en moitos dos centros de saúde da Coruña, en moitos centros de saúde de distintos sitios. Eu creo nunha sanidade pública e igualitaria para todo, cos mesmos dereitos. Cando din vostedes que se reforce o sistema educativo, o sistema de médicos de urxencias, eu estou a favor, pero quero que se reforce, igual que aquí en Arteixo, quero que se reforce tamén en Culleredo e en Cambre, en todos os sitios. O que di que temos que ir a acampar, pois vayamos todos a acampar, que vayan tamén os alcaldes socialistas de Culleredo, de Cambre, os de todos os demais sitios. É verdade que vostedes estamos en período electoral, nós o recoñecemos e que sabemos que vostedes teñen que presentar esta moción e facer a súa defensa e o seu discurso político. Ora, hai unha cousa que sí que non se pode mentir, que eso, de verdade, que en algún momento, de verdade, os cidadáns e os veciños que moitas veces escoitan cousas, hai mentiras que non poden aceptar. Vostede non pode decir que a Xunta de Galicia recortou 1.000 millóns de euros na sanidade cando estaban gobernando vostedes. O presuposto da Xunta era 11.000 millóns de euros e cando entrou o goberno do Partido Popular foron 8.000. 3.000 millóns menos. Non recortou nada. O único que tivo que adaptarse é a existencia do presuposto que hai. E vostede lle gusta xogar con esas cifras. E vostede lle gusta mentirlle a xente, engañala. Pero sabe o que lle pasa, señor Martín? A xente non é tonta. A xente non é tonta. Non é tonta. E pode decir 1.000 millóns menos. E a xente non lle cree, porque sabe cal é a situación que atopou a Xunta de Galicia o que é o propio goberno cando chegou o PP e cando antes estaba gobernando o bipartito. Pero polo menos non minta, home, non minta. Bueno, procedemos a votación da moción. Votos a favor? Moción do Grupo Municipal do Partido Popular do Concello de Arteixo en relación á reducción da partida orzamentaria do proxecto do novo enlace da C415 que a autonomía de acceso ao porto exterior da Coruña incluído no proxecto de lei de presupostos xerais para o Estado 2019. Bueno. Non a vou ler. Vou dicir exactamente o que pasou. E despois debatimos. É verdade que, bueno, eu vou dicir tamén, no ano 2010, os únicos que pedimos o enlace de Meicende foi a Asociación de Veciños de Arteixo. Estaba Orlando aquí, tivéramos que vir a un pleno para solicitalo, de Meicende, perdón, e tivéramos que pedilo en pleno. Sí, pues, solicitamos o que era a construción dun enlace, nunha autovía que se había proxectado, unha autovía de gasto de 80 millóns de euros que non daba absolutamente ningún tipo de servicio aos veciños de Arteixo. E o pedimos aquí en pleno, e, bueno, pois, a verdade é que non tivemos moito apoio por naquele momento a xente que estaba gobernando, e máis, recibimos, creo que, bastantes insultos. E, posteriormente, cando accedemos ao goberno, o Partido Popular, para min foi unha das primeiras cousas que fixen, solicitar un pouco, bueno, a posibilidade de construción dese enlace. Despois de moitas discusións de non ter medo, a
A veces a xente que ten medo é a xente que ten un posto na executiva en algún partido e ten medo a ir na contra. Eu non teño medo. Eu, nese sentido, sempre mantiven principalmente a defensa dos intereses dos veciños de Arteixo en contra, incluso cas decisións do propio partido. E máis, creo que, probablemente, como di vostede, tiñamos tanto medo que fixemos unha manifestación o Partido Popular que estaba gobernando o Ministerio de Fomento. Con medo, tiñamos un medo. E fíjese que se tiñamos medo que, ainda encima, pues, presentamos o que unha denuncia contra o Ministerio de Fomento na Audiencia Nacional. Temos un medo. O que temos é a defensa a ultranza dos intereses dos veciños de Arteixo. O enlace de Meicende principalmente o pedimos por dúas circunstancias, dúas actuacións. A ver se abren os ollos. A ver se vostede o que di, a ver se vostede que nos di a nós que nos vamos a manifestar na Xunta, a ver se vai o Ministerio de Fomento e a Campalí tamén. Porque o único que pedimos é facer un enlace principalmente para facer unha circunvalación para os veciños de Meicende e Pastoriza. Acortaríamos moitísimos os recorridos a hora de ter esa circunvalación e acceder directamente para a zona da Coruña. E o segundo punto máis importante era para eliminar o tráfico pesado do centro de Meicende. Tráfico pesado. E si, tivemos discusións, eu teño que recoñecer, discutín en Madrid, gobernado polo Partido Popular. Como di, si, a veces levantando o tono, si. A veces, como di, é que vostede a veces ten unha defensa a ultranza moi agresiva. Si, o fixen. No Ministerio de Fomento, gobernado por Partido Popular. Despois de moito insistir, conseguimos que o Ministerio accedera ás peticións do Concello de Arteixo e fixera o que é o proxecto do enlace. E se deu a orden do estudio no 2015, o 25 de 2 de 2015. Fixeron un proxecto. Despois, avanzaron con o proxecto na tramitación, hasta fixeron a información pública das expropiacións, hasta falaron cos veciños. Bueno, non falaron eles, falei eu, que tivemos unha reunión explicando aos veciños en que consistían, canto lle iban a expropiar. Fixeron todos os trámites e agora se chega o ano 2018, fai unha semana, vamos a falar ao Ministerio en ese sentido, o Ministerio de Marcación de Carreteras aquí en Coruña. E claro, o que nos din é que hai que parar todo e hai que empezar de novo. Pois sí, é humillante. É unha broma. É unha falta de respeto. E ainda encima, cando nos din que os actuales responsables do Ministerio de Fomento non ven necesario facer o enlace de Meicende, pois sí, a vostede pois lle parecerá mal, lle desgustará, pero esa é a realidade. Esa é a realidade. E nós, onde aquí o que reivindicamos é que simplemente executen ese enlace, porque de verdade, no momento que haxe un accidente nos vamos a arrepentir todos. Nos vamos a arrepentir todos. E moitas veces hai que deixar as cuestións políticas. Eu xa sei que non interesa ahora que se faga o enlace. Por favor, como van facer o enlace ahora que veñan as eleccións municipais? Como van facer? Dios mío, ahora a quen lle vai interesar? Pero o único que pedimos é que collan o sentido común e que non cheguen ao grado de insulto ao Ministerio de Fomento e que diga que ahora non teñen cartos para pagar o proxecto e que o pague o Concello de Arteixo. Porque chega un momento que as faltas de respeto das administracións superiores con concellos que son pequenos, chega un momento que é absolutamente impresentables. Bueno. Charo? A ver, falando de mentir, a mí me gustaría, porque nós ao final non estamos nin na Xunta, nin no Estado, e estes días detectamos certas contradicións entre a versión que nos dou outro día o alcalde na comisión, o que saiu na prensa, o que despois, supoño que a Martín non lle importará que o comenta aquí, nos pasou tanto a Silvia como a min, a versión que lle dan a él. Bueno, el despois me imagino que se estenderá máis na cuestión, pero, repito, falando de mentir, sí que nos gustaría
que se aclarara este tema, porque realmente outro día despois da comisión se nos dixo taxantemente, e o alcalde o acaba de decir outra vez, que por parte do Ministerio de Fomento xa lle dixeran que non interesaba ou non era necesario facer este enlace. Mire, a nós nos parece lóxico e sería normal ter unha moción que poidera apoiarse por todos os grupos para realmente pedir conxuntamente que este proxecto sexa xa unha realidade, polos motivos que aparecen no encabezamento da moción que vostedes nos pasaron. Pero máis alá diso, tamén podemos seguir dándolle voltas se dende o 2015 hai ou había unha partida de 3 millóns de euros hasta o 2018 e agora hai 100.000 euros e realmente, por moito falar e darlle voltas a este tema, a obra está sin siquiera ser licitada nin comezada. Polo tanto, creo que dentro da responsabilidade e dentro do que realmente esta obra, a importancia que ten esta inversión, eu creo que o que temos que facer é facer, como decía ao principio, a máxima presión para que se axilicen todos os trámites necesarios e que dunha vez por todas esta obra se leva a cabo. Polo tanto, xa digo, creo que toca facer fronte común, pedir acelerar os trámites e estar atentos ao que se vaya modificando e tramitando. Moitas grazas. Sí. Intentarei ser o máis concisa posible, porque cando aquí se fala de reunións nas que a verdade é que tivemos coñecemento de que houbera esa reunión outro día por primeira vez, eu non estaba ali, polo tanto, a min o que se conte, pois francamente, poño todo en dúbida. Se eu estivera ali ou houbera unha grabación de voz, porque é que, claro, eu, o nivel de crispación e o nivel de como se expoñen as cousas está aquí que eu, descoñezo, non? Entón, a mí gustaríame que houbese unha grabación, claramente, porque, claro, é que non me vale de nada, claro, un día unha cousa e o outro día a contraria. Ben, antecedentes, porque aquí como a todo mundo lle gusta facer antecedentes, pois eu tamén fago os meus, e tamén, claro, como a todo mundo lle gusta poñerse a veces medallas, logo se se consigue ou non, pois xa é outra historia, non? No 2007, no programa electoral do BNG, ia unha proposta de un acceso exterior para evitar o tráfico perigoso polo núcleo de Meicende. Consciente, vostede, nunha reunión comigo e co meu excompañeiro Alberto Sánchez, agora en Barcelona, dando aulas, estivo nunha reunión co presidente da Asociación de Veciños de Pastoriza no seu negocio, cando vostede era membro da Asociación de Veciños, nesa altura, pasado 2007, debiu ser no 2008-2009, nunha reunión con unha persoa que era presidente da Asociación de Veciños que tiña ali un negocio de unha asesoría falando deste tema con nós. E nos dixemos, mira, nos no programa do 2007, pois si, era unha boa idea, tal. E logo foi cando se fixera un famoso plano e tal. Cando viñeron aquí no pleno de 2011, porque hoxe que se fala, é que a veces dá a sensación polas cousas que se din, e non o negará, supoño, porque é consciente de que estaba esa persoa que non está agora aquí, nin está na asociación, non o vou nomear, que ten unha asesoría, vostede, Alberto, máis eu, falando deste tema, co programa ali na man, e non era vostede nin candidato do PP, nin militaba daquela que eu saiba no Partido Popular. E algunha vez máis temos falado desa cuestión, non? Cando viñeron no 2011, que dá a sensación tamén de que a xente, os veciños e as veciñas de Arteixo, somos todos uns cazurros que nos dedicamos a insultar pola radio e que vimos aos plenos, veñen os cidadáns aos plenos e tamén nos dedicamos a insultar os cidadáns, non? Eu estaba no pleno do 2011, é certo que houve certa tensión, pero tamén é verdade que non todos os grupos estuveron en desacordo coa proposta que se traía. Por tanto, tamén quero deixalo claro, porque, claro, falamos de mentir. E aquí hai dúas versións, ou se minte descaradamente ou se ocultan as cousas intencionadamente con interés político. A ver que nas di máis graves. Entón, esa é unha cuestión. Aquí hai un acordo dos grupos da corporación de que se faga ese enlace. Incluso estivemos todos os grupos desta corporación nunha reunión en Pastoriza onde se explicou por parte deste Concello o proxecto. Sistemáticamente, desde o ano 2015, viñéronse poñendo no goberno central do PP partidas orzamentarias facendo o traballo a trancas e barrancas, digámoslo todo, a trancas e barrancas.
porque non había unha verdadeira intención en querer sacalo adiante por parte do goberno central do Partido Popular. E ponían os cartos e non se gastaban. E a última tramitación, conte tamén, porque eu sigo mantendo o que dixen daquela. Eu quero un acordo unánime desta corporación de que se lle traslade ao goberno do Estado que hai que facer ese enlace. Pensaba no 2006, penso no 2007 e pensei no 2011 e sigo pensando. Agora, o que non vou admitir é que se conten as cousas a medias. Entón, en decembro do 2017, hai unha publicación do Boletín Oficial do Estado donde se di que hai que volver a facer un trámite de evaluación ambiental. Eu creo que en decembro do 2017 gobernaba o Partido Popular. Claro, entón, que se fixo desde decembro do 2017 ata que entrou este goberno e presentou os orzamentos? Que se fixo? Fíxose algún trámite? Non conteste, déxeme acabar. Entón, poñamos as cousas claras. Hai que pedir que se aumente a partida orzamentaria. Agora tamén digo outra cousa, Como se aumenta a partida orzamentaria, o PP vai votar a favor dos orzamentos no Estado, ostri, porque como non se vota a favor dos orzamentos, aviados imos, Como non haxe orzamento do Estado, a ningún lado vamos. Claro, entón, eu digo, fálese da publicación, fálese de como estiveron os trámites e da dilatación constante que se fixo desto. Da dilatación constante que se foi facendo por parte de quen estivo no goberno do Estado. Contese toda a verdade. E digamos que non sei se a partida que ahora poñen, a mí pareceme innecesaria, poderías agilizar os trámites e hai que pedir que se incremente esa partida orzamentaria. Entón, acordemos aquí, pedirlle ao goberno do Estado que se aumente a partida orzamentaria, porque esta corporación unánimemente cree que é imprescindible que se faga unha obra desas características. Entón, o que di a resolución de decembro do 2017 é que houve bastantes alegacións e que consideran que hai que sometelo a outra tramitación ambiental porque non cumple unha serie de requisitos. E, por tanto, a min gustaríame saber se a partir dese momento se encargou outro proxecto, se puxo en marcha o mecanismo para que houbera outra alternativa, etc. Entón, queremos un acordo unánime. Queremos de verdade que se faga ese enlace e que se poña a partida? Non, sí. E iso é o que queremos que se acorde. E entón, a min o demais, que se houve unha reunión, que se na reunión se dixo, se non, mire, é o que contan vostedes. Eu ali non estaba, a nós non se nos informou en absoluto de ninguna reunión. Eu tiña esta resolución do DOGA, lembreime dela cando Xurxo mo comentou, de que a tiña mirado e nin me lembraba do que ponía exactamente a resolución no seu momento, porque aquí, desde ese momento, non se volviu a falar deste tema en ninguna xunta de portavoces nin en ningún pleno. Ni se nos dou conta de que se fixera ningún outro trámite en ningún outra reunión por parte do Concello. Polo tanto, eu estou de acordo. Pidamos que se incremente a partida, pidamos que se axilice todos os trámites e que se faga o que se teña que facer para que se faga ese enlace. E aí vai a estar o BNG. En poñernos a ver se quen é máis malo. Cando levamos tantos anos e non hai nada en concreto, non? Sí, vamos a ver. Xa que vamos a contar e decir o que todos sabemos, pois cada un dirá o que sabe e poñerá datos encima da mesa daquilo que é evidente, porque de conversacións privadas, de supostas palabras que din que se din e non se din, ou se din e non se din, eso pois podería reunións nas cuales hai actas e probablemente esas actas calen moitas bocas, señor alcalde, pero non son eu que ten que dicir esas cuestións, pero falaremos porque as actas existen tamén, señor alcalde, e polo tanto é certo que vostede di, é certo que hai actas que dicen o que dicen e que evalúan o que evalúan, e que non incluen cuestións como dice vostede de que haxa ninguén que diga que non hai que facer esa infraestructura, nin ninguén que lle diga ao Concello de Arteixo que está obrigado a pagar ningún tipo de proxecto. Vamos a ir paso a paso. Vamos a ir paso a paso. O que sei é que chegamos... Sí, o que sei é que cando chegamos aquí outro día, se nos fala de que vai haber unha moción por urxencia do Partido Popular, pensando que era dos presupostos,
en xeral, dos presupostos xerais do Estado e tal, pero que dice que vostede que a quere referir directamente a partida do tema do enlace de Meicende, que polo tanto que vai a modificar unha serie de cuestións e tal. Eu, ademais, eu digo claramente, se non diga aquí que non é certo, que lle digo todo o que sexa para apoiar e presionar o goberno para que faga canto antes ese enlace, vai a ter o apoio do Grupo Municipal Socialista de Arteixo e, polo tanto, a ver como enfoca. E vostede me di, pois evidentemente, se é así, vamos a facer unha moción que non sexa lesiva e vamos a facer unha moción precisamente que pida pois que se agilicen ese tipo de cuestións visto que leva pasado dentro do ano 2011. Unha vez dito isto, chegamos aquí a unha comisión no cual se dictamina unha moción que non existe, que non chega a ningún sitio. Non sei como dictaminamos, pero dictaminamos unha moción que non estaba nin enviada aos grupos da oposición, nin estaba presentada formalmente, nin existía, pero dictaminámola. E con toda a boa fe dos grupos que estamos aquí, lle dixemos, non, a recibimos mañá e miramos se fan correccións e intentamos ir todos na mesma línea que decía Silvia, que temos dentro do ano que se chegaron a algún acordo unánime nesta corporación. Curiosamente, o día seguinte, eu, tras varios problemas para abrir esa moción, consigo abrila e fago unha serie de modificacións que reenvío a todos, tanto o alcalde como os portavoces dos grupos da oposición. Unha modificación que non deixaba de exixir que o goberno presupostase os 3 millóns de euros, porque si pode e serán agilizados os trámites para poder utilizalos, nós creemos que é oportuno, e se lle daba un contido menos partidista, menos electoralista 4 meses das eleccións, senón manter a posición unánime de que todos, independentemente de quen goberne en Madrid, estamos a favor de que se faga ese enlace, porque é esencial para a vida dos cidadáns do norte do concello, para a seguridade vial e para o tránsito do tráfico rodado pesado, que evidentemente estamos todos de acordo, igual que estamos e seguimos estando con que tanto a administración autonómica como a central, en colaboración ca municipal, cheguen acordos para intentar liberar a peaxe da G55. Estámoslo antes e estámoslo agora. E se vostede mañá fai unha pseudo manifestación un domingo pola mañá cando non molesta a naide con uns cantos coches a ir pola autovía, vamos outra vez, non se preocupe, señor alcalde. Se é toda a incomodidade que lle vai poñer o ministerio, vamos outra vez. Pero, detrás de todo isto, o que quero decir é, e ora é onde chegamos ao asunto, dentro do ano 2015 se empezan a presupuestar ano tras ano 3 millóns, 3 millóns, 3 millóns, 3 millóns, e se ejecuta cero. Cero. O Partido Popular non fai absolutamente nada. Eso sí, poñen 3 millóns aí e dice, mira, hai un compromiso, tal, cero, o sea, nada. Non hai absolutamente nada. É certo que se fai un proxecto, que se somete aos trámites oportunos, uns trámites moi lentos, o que decía Silvia, curiosamente, un compromiso tan elevado como tiña o Partido Popular con ese enlace conseguido por vostede en 2015 vai un pelín lento, 3 millóns, 3 millóns, 3 millóns, 3 millóns, cero. E resulta que nos enteramos, porque igual algúns non estamos tan o día a día, pero vostede sí, porque vostede lle dan toda a información ao dedillo os técnicos deste Concello, que para eso están, de que di unha resolución do Ministerio de Medio Ambiente, polo tanto, non é un castigo do Ministerio de Fomento, non, é o Ministerio de Medio Ambiente, dirixido por outras persoas e con outro tipo de xentes, nos que di que hai que, según as alegacións recibidas, por certo, moitas delas do Concello de Arteixo, hai que ler, pero léanlo, poden léelo, está dentro de tal, moitas delas do Concello de Arteixo que fala dos problemas peatonais, de conexión entre unha parroquia e tal, o sea, é o propio Concello que, ademais, ben feito, presenta unha serie de alegacións, entón o Ministerio, despois de recibir eso, dice, oi, non vale o proxecto tal e como está, hai que facer modificacións, e, polo tanto, hai que facer unha nova vía, e, polo tanto, hai que cambiar cousas. E a mí o que me explican en demarcación de carreteras, por certo, é o mismo responsable que estaba tamén co Partido Popular, o mismo, en unha reunión na cual non van políticos o sea, non hai representación política, son funcionarios do Departamento de Demarcación de Estradas e de Fomento, o que me explican é o que lle contan ao señor alcalde e aqueles que o acompañaban. É certo que vostede iba acompañado por arquitecto municipal, por Alberto Castro e pola secretaria, xa o sei por quen iba acompañado.
lle explican que hai que facer este tipo de cuestións e que, polo tanto, hai que volver a refacer o estudio ambiental e, polo tanto, hai que cumplir as modificacións que fixo o Partido Popular no ano 2015 da Lei de Carreteras e no 2016 da normativa de trazado e, polo tanto, hai que adaptalo, porque senón non cumpliría a lei. Eu non sei se vostede lle quere pedir a outras administracións que incumplan a lei, se é o que estou entendendo. Eles dicen, home, isto evidentemente só ten un trámite máis lento e xa sabe como a administración central, que ten certos trámites que son máis lentos que outro tipo de administracións, pero en ningún momento se fala, é só a miña preocupación cando falo con eles, en ningún momento me transmitiron a falta de compromiso ca obra, me dicen que o compromiso é exactamente o mesmo que existía fai un ano, que se quere facer a obra, a delegación do goberno e os responsables políticos me dicen que se quere facer a obra e que hai compromiso por parte do goberno actual de facer a obra, eso que me transmiten a min, vostede dirá o que lle dé gana, e, evidentemente, hai que solucionar esos problemas, pero son problemas generados por un informe do Ministerio de Medio Ambiente en diciembre do ano 2017 cando gobernaba o Partido Popular, que non gobernaba só. E, de repente, dende decembro hasta xuño que hai cambio de goberno non se fai absolutamente nada. E, de repente, agora, un se atopa con este tipo de cuestións que hai que adaptar. E o que se lle dice a vostede, que hai a mentira que quere manter aquí, é que en moitas ocasións hai concellos, existen concellos que para desatascar situacións que a administración central é máis lenta, dice, se quere vostede, pode baixo a dirección técnica do Ministerio de Fomento, pode facer vostede outra vez as modificacións do proxecto. Lle dicen a posibilidade, non dicen non o vamos a facer, dicen dan esa posibilidade porque seguramente a administración local teña máis facilidade de ir máis rápido nese tipo de cuestións, se é o que preocupa é o tempo. Eso que me contan a min. Pero ao final, detrás de todo isto, vendo que se confunden cuestións, se confunde a liberación da peaxe e as alegacións que hai a un estudio informativo no cual, probablemente haxa erros e nós apoiamos non só apoiamos, que fomos os primeiros que no seu día propuxemos que se solucionase ca alternativa cero, pedíndolle ao Ministerio e á Xunta de Galicia que tuvera valor de liberar ese tramo de peaxe. Fomos os primeiros, está documentado nos medios de comunicación quen decía, o que decía e cando o decía. Dice, pero estando todos xuntos, que é o importante o que decía Silvia, estar todos xuntos nunha cuestión que é unha cuestión local, esa é unha cuestión. E outra cousa é o enlace de Meicende. E o enlace de Meicende, polo menos nesta corporación, por parte nosa non vai a existir cambios nin modificacións na posición de que ese enlace é completamente necesario. E tamén é certo que no ano 2015 ao 2018, sin facerse absolutamente nada e con presupostos de 3 millóns que non se ejecutaban nada, o alcalde non dixo absolutamente nada. Nada. Eu quero ver unha declaración nun medio de comunicación, incluso aqueles medios de comunicación que só publican a dedo seu. Quero ver unha declaración súa co tema de por que non se avanza no enlace de Meicende, por que se presupostan orzamentos de 3 millóns todos os anos e non se ejecuta nada, que está pasando. Incluso quero preguntarle por que en decembro do 2017 non saliu a preguntar, oye, como se vai solucionar isto, como é tal. Non vin absolutamente nada. Incluso algún medio de comunicación sacaba a relucir o tema do 29 de decembro e non tuvo máis repercusión que eso. É certo que moitos nin sequera fomos capaces de localizar a problemática que existía aquí. Ahora, dito todo isto, enredando como sempre, que a veces enredar o cidadán, o que dixo este voceiro, propuxo por correo electrónico tanto o alcalde como o resto dos voceiros, están eles para demostrar se é certo ou non que mandei unha modificación da moción na cual se pedía prácticamente o mismo que pide o alcalde, evidentemente con un pouco máis de sentido común, pois este grupo, sí, ese é o tema de sentido común. É moi difícil ter que manter unha reunión con alguén cando lle dicen que non hai ningún técnico en toda a administración do Estado que se quere sentar co alcalde porque lles falta o respeto, e os amenaza. É moi fastidiado ter que escoitar eso, moi fastidiado ter que escoitar eso. E, por lo tanto, se pode ser duro, se pode ter unha posición clara, ser moi teimudo, pero faltar o respeto a amenazar, eso só quero que se mire daqui a unha temporada atrás,
que pasa co Ministerio de Fomento, que pasa co consorcio, que pasa cos alcaldes da zona, que pasa que pasa prácticamente con todo o mundo que non controlamos. Porque temos que chegar a ese grado de confrontación e de non dar nin sequera dialogado sobre cuestións que ademais nos interesaría solucionar, porque ao final esos técnicos na súa demarcación será importante ter un grado de comunicación importante. Por lo tanto, lles volvo a repetir, se mandou esa moción con modificacións que non divergían do contido real da reivindicación, que é exixirlle compromiso ao goberno e que o diga públicamente, compromiso que, bueno, xa o fixo onte, con esa infraestructura, é que se presuposte máis alto para intentar avanzar máis rapidamente nunha cuestión que, bueno, non sei se logo os trámites administrativos o permitirán, pero evidentemente o Grupo Socialista non vai a poñer tal. Esa é a posición do Partido Socialista e esa foi dende o minuto 1 a posición deste partido e a que transmitiu aquí, a que está todo o mundo con testigos para tal. Ora, outra cuestión é intentar buscar unha guerra aberta para buscar un enemigo máis a vísperas de eleccións, como xa fixo en outros tempos, con empresas, con consorcios, con concellos, e con todo aquel que lle supoña decir que o alcalde é un duro loitador contra as injusticias e despois, cando recibe os servicios, os ten como os ten e só hai que ver o lixo e a auga, nada máis. Que tenemos el lixo, no fue por Coruña estos días, pero bueno. ¿Que le falté el respeto a los técnicos del ministerio? Sí, se lo falté. Pero lo digo así, y lo digo orgulloso. Cuando un técnico de un ministerio me dice, hombre, porque cuando estábamos desarrollando los trabajos del Quinto Pino, menuda mierda querían hacer allí el ministerio, y cuando me dicen a la cara que, hombre, que si yo creo que el Quinto Pino es Manhattan, que me vaya por ahí. Y sí que le falté al respeto. Y sí que le falté al respeto. Porque ¿sabe lo que querían hacer? Que todo el tráfico pesado de la obra pasara por el medio del Quinto Pino. Que iba a ser imposible. Ni había condiciones de seguridad ni habitabilidad. Y al final se les obligó a hacer un vial que circunvalara un poco el Quinto Pino y que, por lo menos, ya me parece eso, indignante que el Quinto Pino si era Manhattan. Pues sí que les he faltado el respeto. Y les he faltado el respeto a esos técnicos que cuando hicieron el modificado de la autovía de acceso al puerto exterior, el modificado de 22 millones de euros, que principalmente hicieron modificado por no tocar el trazado del gasoducto que había y se acercaron a las casas del Quinto Pino, y a la única administración que no le dieron traslado público fue al Ayuntamiento de Arteixo, que eso es ilegal. Y sí que le he faltado el respeto. Y ese mismo técnico que le he faltado el respeto fue el que me dijo el otro día en la reunión, que están presentes los compañeros que fueron, que desde los actuales responsables del Ministerio de Fomento no veían la necesidad de hacer el enlace de Meicende. Lo dijo él. Lo dijo él. ¿Que le ha faltado el respeto? Sí, y siempre le faltará el respeto en esa situación cuando por culpa de la actuación de ellos casi arrasan un barrio. ¿Y quiere que le tenga respeto yo a esa gente? Hombre, llega un momento que es lo que... ¿Qué pasa? En esta situación, efectivamente, hemos escuchado, y lo que he escuchado es que el ministerio no tiene dinero y si quiere... El Concello, además lo dijeron así, como el Concello tiene dinero, que pague lo que es el nuevo proyecto. Y les dije yo, ¿cómo va a encargar el Concello un nuevo proyecto cuando ustedes ya han ejecutado un proyecto, ya lo han pagado? ¿Sabe lo que supone eso? Eso puede suponer malversación de fondos públicos, encargar doble proyecto sobre el mismo coso, sobre la misma actuación. Llega algún momento que, hombre, de verdad, la paciencia hay que tenerla, pero no hasta cierto punto. Cuando me dice, sí, hay el estudio de impacto ambiental, y dicen que hay que ir a la ordinaria. Hay que ir a la ordinaria porque el ayuntamiento le dice, oye, van a hacer ustedes 2 rotondas, pongan una acera. Es lo que le ha pedido el ayuntamiento para garantizar la conexión de Meicende con Pastoriza, que hay que hacer una acera. Y tengo que escuchar en ese informe que digan que el enlace que propone el Concello de Arteixo rompe las parroquias de Meicende y Pastoriza. Oiga, que acaban de hacer un vial que ha seccionado totalmente lo que es la conexión de las 2 actuaciones. ¿Sabe lo que es un estudio de impacto ambiental?
¿Usted sabe lo que es un estudio de impacto ambiental? En Arteixo y en esa zona concreta se han hecho 4 estudios. 4. Creo que no hay una zona de España que tenga más estudios de impacto ambiental que puede ser la zona del enlace de Micende. Estudio de impacto ambiental... mejor agua. Estudio de impacto ambiental de la autovía de acceso al puerto exterior. Estudio completo, abarcando más de 4 millones de kilómetros cuadrados. Desde el ámbito del Quinto Pino hasta la zona de Suevos. Estudio de impacto ambiental completo. No solo con eso, sino que hay el estudio de impacto ambiental del acceso ferroviario que pasa por los mismos sitios. 2 estudios de impacto ambiental de la declaración La Ordinaria. No solo eso, que aún encima hay el nuevo estudio de impacto ambiental de la chapuza que quiere hacer el Ministerio con la prolongación de acceso al puerto exterior. Chapuza, sí, y se lo dije el otro día a los técnicos que estaban allí. Chapuza, porque le dije, ni sabéis sumar, porque 4 menos 5 es 1, no 9 puntos, para valorar su opción. Se lo dije así, le he faltado el respeto, sí, porque llega un momento que hay que decir basta. Hay que decir basta a la administración superior, que no quiere hacer caso absolutamente a la reivindicación justa, honesta y de sentido común que está haciendo un concello. Y han hecho el 4º estudio de impacto ambiental cuando fue la modificación de lo que es el trazado de la autovía, que en ese sentido, fuimos la única administración que no le dieron traslado. Creo que mira, nos trataron con total desprecio. Una modificación que afecta a un barrio como el Quinto Pino, ser los únicos a los que no se le dio traslado, es una falta, es ser indignos, y probablemente sí, y ahí tenía motivos perfectamente para arremeter contra esos técnicos. Se le dio traslado a los responsables de Fenosa, a los responsables del gasoducto, a todo el mundo, menos al ayuntamiento implicado, que lo que hicieron fue trasladar el eje del vial y meterlo casi encima del Quinto Pino. ¿Qué me quiere decir? Y le he dicho eso cuando estaba gobernando el PP. Y le he dicho eso cuando está gobernando ahora el PSOE. Y he ido a Madrid y se han reído de mí. Y probablemente si vuelvo a ir a Madrid y me atienden los responsables, que dudo que lo atiendan, los responsables del Ministerio de Fomento, dudo que me atiendan, se van a volver a reír de mí. Porque la realidad es que no lo quieren hacer. Y la realidad es que esto es una represalia al Concello de Arteixo, porque cuando alguien reivindica en su derecho y en su justicia que están haciendo las cosas mal, no les gusta. Y es así de claro. Ahora, me dice usted que después de haber 4 estudios de impacto ambiental con una superficie superior a los 4 millones de metros cuadrados, que ahora por hacer 2 rotondas que son 28.000 metros cuadrados va a dar alguna dificultad, o me tienen que decir, como me dijeron, es que no vale para nada el proyecto anterior. Y es yo cuando me cabreo en esa reunión le digo, oiga, entonces ustedes que han pagado un proyecto en falso. O como me dice usted, que hubo una modificación de ley de carreteras en el 2015. Sí, efectivamente. Y la tramitación ambiental acabó a finales del 18, a finales del 17. ¿Qué pasa? ¿No sabían que había ya también esa modificación de carreteras? ¿Sabe lo que están diciendo? Estos técnicos, que están cuestionando la posibilidad de poder hacer el enlace allí o no en Meicende. Eso es lo que están diciendo. Y esa va a ser la estratagema o la argucia legal que utilicen. No, no vamos a dejar conectar. No, no, no van a dejar. No van a dejar. Y usted, claro, culpa nuestra, no reivindicamos, Frente Común. Nosotros lo único que estamos pidiendo, y lo vuelvo a decir, y empecé al principio, es única, exclusivamente, que hagan un enlace para eliminar el tráfico pesado de Meicende. Es lo único que pedimos. Y volvemos a decir, en el momento que haya algún accidente allí nos vamos a arrepentir todos. Nos vamos a arrepentir todos. Y ahora, lo que creo que es una falta de respeto es que diga aquí medios de comunicación que publican al dedo o seu. Eso es una falta de respeto. Yo creo que los medios de comunicación que están aquí presentes publican lo que ellos estiman oportuno. Le gustará a usted o no le gustará. Pero a veces las faltas de respeto... Bueno. No, eu fixen unha proposta e creo que acabas de decir en túas líneas aí, que acordemos aquí trasladarle ao Ministerio de Fomento de Medio Ambiente
non sei, o ministerio que sexa, porque xa me perdín cos nomes dos ministerios. Mira, eu hago unha proposta. Ao goberno do Estado que a esta corporación quere que se faga un enlace exterior por Meicende, punto, xa está. Punto. Eu creo que está aí, non? Mira, yo voy a hacer una propuesta y una novedad y ahí le tiendo, le solicito al portavoz del Partido Socialista que se lo transmita al Ministerio de Fomento, porque nosotros también lo vamos a transmitir por escrito. Ayer me reuní, hablé por teléfono con la consellera de Infraestructuras y está dispuesta a tener, en el momento que la convoque el Ministerio de Fomento, una mesa de negociación para hablar del tema de la liberación del peaje de Pastoriza. Propuesta en firme. Madre mía, menos mal, Acordouse ahora en víspera dunhas eleccións tamén. Hombre, Es que non está mal. Será el Sí, tiene el electoralista. Hombre, la obra es del Ministerio de Fomento. La obra es del Ministerio de Fomento que no abre la boca. No abre la boca el Ministerio de Fomento. Está esperando a que salga lo que es la sentencia de la Audiencia Nacional para mover ficha. Tiene que ser el Ministerio de Fomento. Y no solo eso, y además sí que lo propongo, y se le va a dar traslado al Ministerio de Fomento, tanto el Concello como la Xunta de Galicia, es para tener una reunión para abrir la mesa de negociación para el tema de la eliminación del peaje. Y si se consigue la eliminación del peaje, el Concello estaría dispuesto a colaborar económicamente en la construcción del enlace de Meicende. Propuesta en firme e intento que sea constructiva. Porque, efectivamente, el problema del enlace de Meicende no lo quieren hacer porque no quieren liberar el peaje de la autopista. Y son tan indignos, porque lo digo así, los técnicos del Ministerio de Fomento, que quieren meter un peaje de 15 céntimos a la entrada del enlace de Meicende. Un peaje de 15 céntimos. Esa es la realidad. No es que el proyecto está mal o se retrase, es que como está vinculado el enlace de Meicende a lo que es el peaje, no lo quieren hacer. Pues empecemos, reunamos lo que es Concello, Xunta de Galicia, Ministerio de Fomento, se llega a un acuerdo para la liberación del peaje y después, oye, ¿que tienen algún problema? Pues financiemos o colaboremos en esa financiación para hacer ese enlace. Pero descongestionemos esto. Ahora, no engañemos a nadie. Mira. Voy a relatar uno a uno. Es 27 del 10 de 2014, propuesta de orden de estudio de obras complementarias. 9 del 12 de 2014, estudio de supervisión de la POE. 25 del 2 de 2015, orden de estudio. 9 del 13 de 2015, remisión del proyecto de trazado de supervisión y supervisión del mismo. 30 del 4 de 2015, aprobación provisional de proyecto de trazado. 20 del 5 de 2015, publicación en el BOE, aprobación provisional. 9 del 3 del 16, oficio a la SGC de devolución del expediente de información pública del proyecto del trazado. 24 del 4 del 2016, contestación de la directora de obra de oficio anterior y solicitud de instrucciones. La directora de obra y solicitando instrucciones. 7 del 6 del 2016, oficio de la SCG de la devolución del proyecto de trazado para que se tramite la con la Subdirección General de Proyectos. 16 del 6 del 16, remisión a INECO del DVD del trazado del proyecto. 2 del 9 del 16, remisión a INECO de documentos complementarios. 20 del 12 del 16, remisión del expediente a la Subdirección General de Proyectos. 20 del 10 del 16, remisión a la Subdirección General de Proyectos de procedimiento de evaluación ambiental simplificada. 9 del... Esto sí, esto es la clave. Aquí eso también lo tengo que decir. El 26 del 10 del 16 se remite el procedimiento de evaluación ambiental simplificada. Y el 4 del 9 del 17, traslado del escrito de Autostradas de Galicia en relación con dicho procedimiento. Sí, 22 del 12 del 17, resolución del informe de impacto ambiental. Y el 29 del 12 del 17, publicación en el BOE. Pues que hagan el estudio de impacto ambiental, que lo hagan. Yo lo vuelvo a decir, traslado esa propuesta. Traslada usted al Ministerio de Fomento la posibilidad de reunir. Mira, yo sé que no lo va a hacer. Señor alcalde. No lo va a hacer porque usted no quiere que haya ninguna reunión de mesa de negociación para eliminar el peaje antes de elecciones. Y lo digo aquí abierta y claramente. Y no lo va a hacer. Señor alcalde, supongo que isto terá, e lle pido á secretaria que
mover un pouquiño o debate. Porque volvo a repetir, aquí se trouxe unha moción que non se trouxo, que se ditaminou sin tal, hai unha solicitude por parte deste voceiro aos voceiros do resto dos grupos, ao alcalde, para que se modifique esa moción, non hai contestación. Estamos sin falar, agora falando de cuestións que non teñen nada que ver co tema. Me refiro, se vostede querer posteriormente facer un receso e presentar unha moción na cual lle solicitemos todos ao Ministerio de Fomento esa mesa, eu creo que non só é que teña o meu voto a favor, sino que ten tamén, incluso públicamente, toda a miña vontade e a do meu grupo, porque así foi transmitida tamén ao Ministerio de Fomento e a todas as entes cos que tuven o gusto de falar, de que se forme esa mesa precisamente para falar desa posible liberación da peaxe en Pastoriza. Non sei, non é algo non público nin notorio e que se faga antes de maio, por suposto. Non é, creo que non sei por que vostede cambia a argumentación dos que mantivemos sempre a mesma posición. Eu mantive sempre a mesma posición e lle comuniquei sempre a todos os responsables ahora de Fomento de que a posición do meu partido aquí en Arteixo sigue sendo exactamente a mesma, que se forme unha mesa de negociación para falar desa liberación. Por certo, vostede dice, non, é que é unha obra de Fomento. Non. A casa, as obras se fan nunha casa, e a casa é da Xunta de Galicia. E a Xunta de Galicia fai 4 días, nunha contestación no Parlamento, dice claramente que non ten interese en liberar unha peaxe que por certo, vincula de toda a G55 en 250 e pico millóns de euros. Dice que non quere falar de eso porque podría facer perigar os servicios como a sanidade, a educación e non sei canto. Entón, é ela que dice que non quere. E tamén é certo que nunca a Dirección da Xunta de Galicia de Infraestructuras admitiu falar con Fomento destas cuestións. Ata o momento. Por lo tanto, se vostede ten o compromiso da Xunta de Galicia, non me importará que supoño que ese escrito ou esa forma que tal, supoño que o fará público ou escribirá nun papel, pedíndolle a Fomento que se sente nunha mesa de negociación para falar da peaxe da G55 e volvo a repetir, lle terá todo o apoio, xa yo digo agora, diante dos cidadáns do Grupo Municipal Socialista para pedir a formación desa mesa. Todo, absolutamente todo, porque vostede, volvo a repetir, fala dunha serie de trámites que sucederon no tempo, quitando esta última reunión, que sucederon no tempo gobernando o Partido Popular en todos os sitios. Non sei, parece como se fora a culpa é hora dun goberno que leva 7 meses, pero resulta que todo eso sucedeu durante, dende o ano 2015 ata agora, sucedeu sempre baixo o goberno, hasta decembro de 2017, baixo o goberno dun color. E, por certo, se é un castigo, é que non cuadra nada. Se é un castigo de Fomento, por que é Medio Ambiente o que fai un informe dicindo que hai que facer modificacións? Medio Ambiente, firmado por un home, un secretario que daquela tal, director general de Calidad e Evaluación Ambiental e Medio Natural, Francisco Javier Cachón de Mesa. Supoño que tamén é un técnico que persigue o alcalde como fan todos os técnicos do mundo, de todas as empresas e administracións do mundo mundial que persiguen o alcalde de Arteixo. Pero vou repetir, supoño que están basadas nunha serie de cuestións que vería o Ministerio de Medio Ambiente, cuestións que mandaría a Xunta de Galicia, cuestións que mandou o Concello de Arteixo, algunha entidade, se o fixo ecoloxista, algunha asociación, se tuvo ben facelo, e toma unha serie vendo o que hai, establece aí que hai que facer outra vez un estudio ambiental, pero establecen os técnicos, a xente que non ten que ver na decisión política do que se fai e o que non se fai, o sea, que funcione mellor, que funcione peor, que haxe que facer case 27 estudios de informes de impacto ambiental na zona, pero non é unha cuestión que nos competa a nós, o sea, é unha cuestión de que hai que cumprir a legalidade, supoño que habrá que cumprir a legalidade, e logo modificar o proxecto, non facer un novo, modificar o proxecto para adecualo á situación actual. Sí. No. O jefe de marcación de carreteras
fala comigo e me dice non pedimos un proxecto novo, pedimos que se fagan as modificacións, hai que facer un estudio técnico novo. Volvo a repetir que eles non piden que o pague o Concello, eles evidentemente farán o seu novo a modificación do proxecto para que cumpla tanto que ponga que cumpra de forma ambiental como que cumpra as leyes que hai actualmente, porque claro, no 2015, pois cando se iniciou, esas leyes non estaban en vigor. Ora, en leyes novas hai que cumplir, supoño, que vostedes cando farán algo, cando está algo en procedimento, pois imagino que non é o mismo a redacción do plan general cando colleron vostedes no ano 2011 que no ano 2018. Seguro que cambiaron xa moitas leyes, moitas legislación polo camiño, haberá que adaptarlo. E, por tanto, vou a repetirlle, se vamos todos a unha a pedir que se presuposte, que se acelere, que se faga canto antes o enlace de Micende, este grupo non ten maior problema en votar a favor unha moción que pida eso, como dice Silvia, e a máis o propuxemos así. E se logo quere a maiores facer calquer numerito que lle sirva a vostede para facer campaña electoral con respecto a outras cousas, tamén estamos a favor. E que a señora Etel Vázquez venga aquí a decir que está comprometida con poñer a súa parte para liberar unha peaxe que é súa. Entonces, ou abrir a mesa, que está disposta a abrir a mesa. E, polo tanto, señor alcalde, non hai... A ver, eu creo que vostede debería, cando fale, é igual que o tema este famoso da denuncia. Non hai ningunha norma, ni nada que obrigue ao Ministerio de Fomento a liberar ningún tipo de peaxe. Iso é unha realidade. Nin ten capacidade para facelo. A opción máis ventaxosa, señor Alberto Castro, mire, a ver se entendemos un poquinho, porque eu creo que aquí hai unha confusión. A opción máis ventaxosa sería seguir por onde están pagando un peaxe en sombra. Pois xa veremos. E se hai que llegar a Europa, lo vamos a demostrar tamén en Europa. Es ilegal. Es que es ilegal. No puede lo que es una infraestructura de interés general como un puerto no puede estar en una autopista de peaje. Eso es ilegal. Xa hai casos. Eso es ilegal. Moi ben. Pois esperemos logo a ver se despois da demanda e da sentencia, pois sin falar de política en chegar a acordos, esperemos que a base deso cheguemos a solucións, nos den a razón, liberemos a peaxe por esa vía, incluso sin sentar na ide. Ora, se quere vostede facelo por vía da política, se quere convencer ou chamar ou facer o mesmo chamamento que fai a Consellería ao Ministerio pola nosa parte total. Ora, a realidade é a que é o que está encima da mesa é o que é o presuposto e o orzamento do Estado é o que é dentro do ano 2015 e a ejecución é a que e a problemática está aí dentro de decembro do ano 2017. É unha problemática que hai que solucionar. Busquemos solucionala ou poñer máis problemas. Bueno, ¿qué os parece si retiramos la moción y preparamos una moción conjunta? Pero es que no es eso, Silvia. Es que no es eso. No lo quieren hacer. No lo quieren hacer, Silvia. No lo quieren hacer. No lo quieren hacer, Silvia. No lo quieren hacer. No. No lo quieren hacer, Silvia. Y todos lo queremos. En el Ministerio de Fomento, política rastrera, que digas que lo diga. Mi madre, Dios mío. Nada, no retiro la moción. Procedemos a votar la moción. No, hombre, no, yo ya paso. Política rastrera paso. No. Pues retiro la moción entonces, ¿vale? Sí.
responsabilidade de goberno, nin anterior, nin Pero sei agora. o que quero e apoio o que quero que Pois o que mellore. queres Vos aquí é non que o estamos facendo, cando non o Bloque estamos nesa facendo. época, cando Bloque apoiou o goberno socialista nestes anos, gobernou e apoiou, e Carballo recibiu a pasta tamén que recibir Arteixo. Pero metestes a pasta en Carballo e non metestes en Arteixo. Pero que Todos dis? temos Pero que rastreros. dis? Todos Pero temos que rastreros. dis? O que Que digo, dis? o que digo. Que dis? O que digo. Que traes os datos? No, sí. Ou Os que mintes queiras. aquí encima? Os que queiras. Mintes aquí encima? No. Pois trae os datos. Cando queiras, colles os orzamentos do Estado da época de Zapatero. Claro. Ahora, o que estamos planteando é outra cousa. O que estamos planteando o alcalde é outra cousa. E dedicar política rastrera non penso que sea o objetivo máis calificativo para esta situación. Vale. Bueno, é o que é. Tamén foi suevos, o que é. Retiro. Charo. Vale. Retiramos, vamos a hacerle caso a Charo, retiramos la moción para hacerlo de manera, vamos a hacer conjunta, introduciendo la solicitud de la mesa de negociación y a ver si se pueden reunir todas las partes porque si solucionamos la eliminación del peaje, inmediatamente quedaría solucionado lo que es el enlace de Micente. Una cosa está unida con otra. Bueno, el punto número 12 son asuntos de urgencia. Hai un asunto de urgencia que é la venda al convenio de colaboración entre o Consorcio Galego de Servicios de Igualdade de Benestar e o Concello de Arteixo para a xestión e cofinanciamento do Centro de Día, Centro de Atención Residencial do Concello de Arteixo. Recibiste esa argumentación. Lemos ou ratificamos la urgencia? Ratificamos la urgencia. ¿Votos a favor de la urgencia? ¿Y ahora? Pois a lectura da proposta. A proposta é a seguinte: por medio de un convenio de colaboración asinado entre a Fundación Amancio Ortega e o Consorcio Galego de Servicios de Igualdade de Benestar e o Concello de Arteixo construiu no noso territorio un edificio que conta con escola infantil, centro de día e centro residencial para persoas maiores. Unha vez rematada a construción e mediante un novo convenio, regulouse a xestión dos equipamentos citados no que respecta ao centro de día e centro residencial. O convenio asinouse o 26 de 6 de 2018 e está destinado a xestión e financiamento dos dous centros. O Consorcio neste momento presenta unha adenda ao convenio inicial que modifica a baixa o custo das prazas dun dos centros unha vez adxudicado o contrato para a xestión do centro residencial sen modificar o precio do centro de día. Segundo os informes que obran no expediente, pero somente a consideración do Pleno se procede a aprobar a adenda do convenio de colaboración entre o Consorcio Galego de Servicios de Igualdade de Benestar e o Concello de Arteixo para a xestión e cofinanciamento do centro de día, centro de atención residencial do Concello de Arteixo. Segundo, ar traslado presente acordo co Consorcio Galego de Servicios de Igualdade de Benestar. E terceiro e último, facultar a Concellería de Servicios Sociais do Concello doña Inés Ramos Álvarez tan amplamente como sea necesario para a execución de todo o relacionado co presente acordo. Procedemos entonces a votar. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? El punto número 12 del orden del día es asuntos de urgencia, la parte de control. La primera parte es dación de conta dos decretos e bandos ditados pola Alcaldía e Presidencia de Asuntas de Goberno Local. Entre os números de inserción no libro 3.432 de 2018 hasta o 146 de 2019, así como das xuntas de goberno local celebradas nas datas 5, 12, 19 e 28 de decembro e 4 de xaneiro de 19. Rogos e preguntas. Ben, nós temos dous rogos. A finais do mes de decembro desenvolveuse o concurso oposición das 8 prazas de condutores dos camións da recollida de lixo. O BNG solicitou ver o expediente completo deste concurso oposición. No seu momento presentou recurso ás bases que a día de hoxe aínda non foi contestado e posteriormente tamén rexistrou un escrito cunha serie de cuestións que consideramos importantes e que tampouco foron contestadas. A semana pasada podemos ver unha parte do expediente, concretamente as actas e publicacións de notas e convocatorias. Nese día non estivo ao noso dispor copia de exames, nin de méritos, etc., do que deixamos constancia.
Uns días despois notificouse que se podía pasar a ver o resto da documentación, algo que faremos nos vindeiros días. O certo é que son moitas as dúbidas que xorden vendo o expediente, entre outras. Ausencia de sinaturas, non publicación de fórmulas que logo aparecen nas actas, desaparición dunha parte do tribunal nun dos exames, publicación das persoas que forman parte do tribunal o 23 de novembro, mais hai un membro do mesmo que non ten autorización nin asinada até o 28, consta registro disto. Nas actas é imposible identificar a quen corresponde cada sinatura, non hai constancia tampouco de sinaturas electrónicas nin de cotexos oficiais. Nas bases indícase que pode o tribunal nomear asesores nas probas e parece que había operarios nalgún dos exames, mais non constan nomes nin apelidos dos mesmos. Sorprende tamén que só houvese 3 membros do tribunal, todos do Concello, na valoración dos méritos. Por todo isto, rogo que por parte do alcalde se explique cal é a valoración de todas estas cuestións e se pode afirmar que o proceso cumpriu todos os requisitos legais. Temos outro rogo. Xa hai tempo que o BNG ven advertindo e preguntando que está acontecendo coa facturación do servizo da auga que se fai desde o Concello. A finais do mes de xuño preguntamos que acontecía co pago da auga e do saneamento do primeiro trimestre do ano 2018. Por parte do concelleiro, advertiuse que era por mor dun cambio que se fixera na aplicación informática e que a partir do mes de xullo íanse regularizando. Nos xa lle comentamos naquel momento que se o erro era do Concello, o que non se podía era despois mandar todos os recibos xuntos. O certo é que o recibo do primeiro trimestre non se enviou até o mes de agosto, posteriormente incluso se ampliou o prazo de pago, unha vez que xa tiña rematado sen que se puxeran ou puxesen os motivos. Neste momento, entre os meses de decembro e marzo, temos que pagar 3 recibos, segundo e terceiro trimestre da auga e saneamento e o primeiro semestre do lixo. Quedan pendentes o segundo semestre do lixo e o cuarto da auga, que normalmente se enviaba a mediados de xaneiro. A isto hai que sumar que se viña de pagar en outubro e novembro o IBE cun incremento importante para moitos veciños e veciñas. Noutra orde de cousas, tamén é moi chamativo o sobre sen membrete nin absolutamente nada que identifique que é unha comunicación oficial dunha administración e, por outro, que non se clarifica absolutamente nada na carta os conceptos polos que se cobra. De feito, pensamos que en moitos casos hai cobros estimados. Queremos deixar constancia do noso absoluto rexeitamento a como se está tramitando todo o cobro destas taxas, xa que non é imputable a xente senón a unha mala xestión da política municipal. Por tanto, rogamos que se explique nesta sesión plenaria cando se ten pensado regular esta situación e se nos recibos que faltan por chegar estará perfectamente explicado o recibo. Gracias. Sí, grazas. En este caso coincidimos no noso rogo co expresado polo compañeiro Xurxo. Tamén vai sobre o Servicio Municipal de Augas, o rogo, prácticamente nos mesmos termos. Dende a municipalización do Servizo de Augas, os cidadáns de Arteixo están a sufrir unha evidente falla de xestión, tanto na calidade da auga que reciben como nos tempos de espera para poder incorporarse ao servizo de traída e saneamento, como na xestión calamitosa dos recibos que recibimos os usuarios, en sobres blancos que semellan de publicidade, cun retraso de meses injustificado, cobrando 2 xuntos ao mesmo mes. Todo elo sen as desculpas e as explicacións pertinentes do grupo de goberno do PP, que debera explicar aos cidadáns cal é a problemática, desculparse públicamente, igual que vende a bombo e platillo, as impresións que fai cos cartos de todos. Por todo isto, rogamos á Consellería de Obras e Servizos que normalice a xestión dos recibos, que facilite o pago aos usuarios que reciben agora varias facturas sen aviso previo do Concello e que dé explicacións públicas e por carta aos usuarios da problemática pedindo desculpas aos afectados da dita xestión. Decir tamén que recibir 2, 3 ou 4 recibos xuntos de todo un ano por varios conceptos, moitísima xente non pode asumilo. Nada máis, grazas. Sí, vamos a intentar contestar os temas. Empezamos pola facturación de auga, se vos parece, porque así contesto vos aos dous grupos. O equipo de goberno, cando rescatou a auga, puxos en contacto con Emalsa, facturamos a auga a través da empresa pública Emalsa. Emalsa, debido ao proceso interno de modificación da lei de contratos, non podía seguir prestando este contrato, polo cual os técnicos municipais do Departamento de Tesorería e Intervención decidiron adquirir un programa informático que
fale coas explicacións económicas que ten tamén xa e que manexan este departamentos. É un programa, de feito se fixo a licitación, de acordo á nova lei e todo o tema, para poder dotar este programa. Bien, a partir de aí, os empregados públicos, todos os empregados públicos do Concello, en concreto a área de informática, área de tesorería e a área das operarias da xente que está en augas nas oficinas, procederon á migración dos datos que existentes. Foi un traballo tedioso e complicado, a primeira vez que se fai neste Concello, e sabemos que dá lugar a errores. Pedimos perdón polas ocasións ou retrasos que se poderan ocasionar, non obstante, eu digo, sei o que entendo, porque entendo tamén, todos temos unha economía familiar e que cheguen entre recibos e complicados, pero en todo caso tamén tuveron todo este tempo sin pagar, é dicir, non están pagando nada que non houberan consumido. Non, a cousa é clara, é dicir, a xente ten que pagar os seus recibos porque consuma auga. O Concello tiña que habelo feito en plezo, pido perdón, non obstante tamén é significativo que isto sexa un problema. Dito eso, si se pasou o terceiro trimestre, non é que se paguen os recibos xuntos, porque hai un período de 3 meses. Con o cual, entre pagar o primeiro trimestre e o último trimestre dentro dos 3 recibos, podría haber unha diferencia de 3 meses en pagar. Se non, compraban as datas. Non. Se te pagas o segundo trimestre no primeiro mes e pagas o terceiro trimestre no terceiro mes, tens 4 meses de diferencia. Entón, eso é unha cousa. Outra cousa é que se coincide tamén co do lixo, co primeiro semestre, donde recibimos o padrón da Diputación, que quen xestionaba o lixo era a Diputación, pasou no seu padrón e houve que migrar. Tamén pediré errores por os erros que pode haber, pero foi na migración de datos. Cuestións totalmente técnicas, alleas á voluntade política, que, sinceramente, tamén teño un pouco de rubor polo que está a pasar. Pido perdón, claramente. Outro problema que falades é o tema dos sobres. Outro problema que falades é o problema dos sobres. Vale. Nós, cando foi o tema da auga, contactamos con unha empresa que chamaba Andelion, que estaba no polígono de Pocomaco, esa empresa pechou. Posteriormente, contactamos con unha empresa que está en Andalucía e pechou. A Diputación da Coruña ten problemas ca impresión de todos os tal. Tuvemos que recurrir a unha empresa catalana a última hora que foi a que nos fixo o traballo. Non tiñamos sobres nesas empresas e ante a falta de poder enviar o recibo ao veciño ou enviálo nese sobre tal, esperemos que nas próximas remesas xa este sustituído. Pero é propiamente un problema do sector que está a ocorrer, creo que na Diputación sabedes que hai ese mismo problema, está nos concellos. O que teríamos que intentar, nós, ver a posibilidade de imprimir xa nós eses recibos. Temos unha ensobradora que compramos para casos, sobre todo por recibos devoltos en obras, pois sería dotarnos de medios propios nun momento determinado para poder facelo. Pero é un problema que están a sufrir todas as administracións. O feito do logotipo, xa digo, vai na solución, porque xa aportamos ahora sobres novos que a proposta á empresa para facelas con sobre. Entón, esperamos concorrer o problema. Pero, basicamente, un traballo feito 100% polos técnicos municipais, é que pedimos perdón polos erros que pode haber na migración de datos e esperamos que non volvan a repercutir ou que volvan a repetirse nos seguintes tal. E vou entrar de refilón solo no tema da calidade de agua que mencionades. Cando se fala de calidade de auga, é unha cuestión particular. Primeiro, a auga de Arteixo, por eso entro, pasa todos os requisitos sanitarios que lle exixe a normativa. A normativa fai dous tipos de analíticas. Unhas, as internas, que colocamos nosotros na páxina do SINAC da Xunta de Galicia na Consellería de Sanidade, e que son datos públicos a cual pode acceder calquer veciño desde o seu ordenador, con poñer Arteixo, ve as distintas zonas onde está as analíticas que temos mensuales do grifo, e outra, a que fai a propia Consellería de Sanidade cos seus propios técnicos, e que teñen que coincidir. Entón, dicir a mala calidade de auga de Arteixo non é verdade. A auga de Arteixo é sanitariamente potable. Porque non chamemos ao tema. Outra cuestión pode ser a apariencia que pode ter esa auga, que pode ser motivada en moitos sitios por causas diversas. E explico. Nós compramos a maior parte da auga a Emalsa. Cando a nós nos botan a auga de Emalsa por problemas técnicos que xa avisan nas páxinas web normalmente de que teñen incidencias, a auga Arteixo vai nos chegar un pouco turbia nesa reparación. Pero iso non significa que a auga non sea sanitariamente potable, porque senón quen estaría facendo fraude xa é Emalsa, xa non seríamos nós. Segundo, conexións particulares individuais dos edificios. Hai todavía moitas conexións que o estamos detectando con ferro en edificios que afectan a calidad da auga.
porque collen todas as asignacións. E terceira cuestión que sí pode ser a nosa responsabilidade, da cual eu si me fago máis responsable, que son os distintos cambios de zona que podemos dar por motivos de averías ou por motivo de chuvias, que nos obligan a facer un fluxo distinto da auga e que pode ter, no interior das tuberías hai unhas microalgas que se van creando e que nese momento, cando se produce o arrastre, trasladanse á coloración da auga. Pero a auga é sanitariamente potable. E alarmar con eso a veciñanza, a mí non me parece correcto. O que estou dicindo é, e creo que nos tiñamos que sentir orgullosos todos, que o fixamos entre todos, que a auga de Arteixo é 100% pública. E iso creo que é algo que debíamos de estar todos de acordo en defendelo. Ben, iso con respecto ao tema da facturación, espero que vos aclarara tal. Traballadores do lixo. Mire, non corresponde á parte política decidir se unha cousa é legal ou non. Eso corresponderá, se quere, se alguén o entende, aos xuíces. Nós, o que sí confiamos é nos técnicos que levaron o proxecto. E tamén garantizamos que eses técnicos non tuveron ningún tipo de presión ni intromisión por parte política. Confiamos plenamente nos técnicos que tuveron lugar neste proceso, que traballan neste Concello e noutros, que viñeron a este proceso. Abro paréntesis, houve bastante interés para conseguir que non viñeran moitos técnicos que nos solicitamos a este proceso, de algúns concellos, e deixo aí. Pero viñeron técnicos de outros concellos, garantizamos, desde a parte política, a total transparencia e o vou facer dos técnicos que colaboraron neste proceso, e é o que temos que dicir. Realmente, se nós tuveramos algo que facer, se hubiéramos podido facer algo, os resultados o mellor podían ser outros. Os resultados están aí. Ahora veñen os traballadores do servicio de lixo aquí porque tiñamos unha reunión previsto. Non, digo, podían ser outros, digo claramente, porque a cantidad de amigos que temos, o mellor podían ser outros os resultados, quero dicir, é o que hai. Podían ser outros. O que digo é, ahora ven o servicio de lixo a para darlle o seu cuadrante de servicio xa para todo o ano, e é un servicio que se vai normalizar xa cas plazas. Quédanos por convocar as plazas de operarios, que se farán nos vindeiros datos, o operario, non os condutores, e estamos normalizando un servicio 100% municipal. E de eso é que nos sentimos orgullosos. Moitas gracias. Yo lo único que decirte sobre el ruego es decir, primero, y creo que además todos sois conocedores y tiene que ser así, el tribunal es un órgano totalmente independiente. Totalmente independiente. Con lo cual, no hay ningún tipo de interacción por parte de ningún miembro de esta corporación de gobierno. De ninguno. Ni vosotros, ni de nadie. Y es independiente y soberano. Compuesto por funcionarios con más de 20 años de experiencia en carrera profesional, que se está poniendo en tela de juicio su actuación, que se ha llevado estas quejas al valedor do pobo, que el tribunal se ha reunido para trasladar el expediente de remisión al valedor do pobo, y que si alguien tiene algún tipo de duda sobre la actuación del tribunal en esta circunstancia, tiene los procedimientos legales a su alcance. Primero, mediante procedimiento administrativo y después, si tiene que ir a la justicia, que vaya. Y de aquí invito a si alguien se tiene o sentido agraviado, que vaya a la justicia. Pero por favor, lo vuelvo a decir, un tribunal de una oposición es un tribunal totalmente independiente. Independiente. Levantamos la sesión, ¿vale? Esperad. Ana, tenemos la solicitud de una, en este caso, la intervención de Sandra Aldao. No es que